Moi bo día a todas e a todos. Vamos a dar comezo a esta sesión ordinaria, donde o primeiro punto da orde do día é a aprobación do borrador da acta da anterior sesión ordinaria de 29 de maio. Non habendo ninguna aportación, procedemos á votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Segundo punto da orde do día, aprobación da conta xeral correspondente ao exercicio 2025. Ten a palabra o voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, Jorge Cubera. Moi bons días, presidente, compañeiros, compañeiras. Traemos hoxe a aprobación da conta xeral para o exercicio 2025. Unha vez informada pola intervención da Diputación de Pontevedra, a conta xeral correspondente ao exercicio 2025, reunímonos na Comisión Informativa para a aprobación e o sometemento do informe previo da conta completa que integra a da propia Diputación, a da Escola Universitaria de Enfermaría, a do Consorcio Provincial de Pontevedra para a prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento, a do Consorcio para o Servicio contra Incendios e Salvamento das comarcas do Deza e Tabeirós Terra de Montes e a conta consolidada. Por iso, de conformidade co ditame favorable da Comisión Especial de Contas, traemos a pleno a aprobación da mesma, que inclúe tanto a consolidada como a da propia Diputación, como dicía antes, e os organismos da Diputación. Rendir a conta xeral da Diputación correspondente ao exercicio 2025, así aprobada toda a documentación que integra ao Consello de Contas de Galicia para a súa aprobación definitiva. Moitas grazas. Ten por parte do Grupo Socialista a súa voceira, Ana Laura Iglesias González. Moitas grazas, moi bo día a todas e a todos. Señor presidente, señoras e señores diputados do Goberno, se non veñen aquí a presentar un balance de xestión, veñen a recoñecer negro sobre blanco a súa incapacidade política, a liquidación do orzamento de 2025 e o certificado de defunción da actividade inversora desta casa. A cifra global xa o di todo, unha execución orzamentaria de apenas o 37,72%. Se analizamos as contas por áreas, a radiografía é tremendamente desoladora. Fomento do emprego e o deporte, señora Sánchez. Nun contexto onde a estabilidade laboral é clave, a súa porcentaxe de execución nos programas de fomento de emprego sitúanse nun raquítico 36,12%. E na área de deportes, esa na que vostede utiliza para ir facerse fotos por toda a provincia, queda apenas nun 65% de execución. É dicir, que se temos en conta as dúas áreas que vostede dirixe, a candidata que pretende xestionar a cidade de Vigo únicamente foi quen de executar un 51% do total do seu orzamento, a metade. Falemos agora da súa sensibilidade social, unha área como é a de benestar social e igualdade que debería ser o corazón das políticas públicas desta institución. A deputada presenta uns datos arrepiantes. O Servizo de Igualdade no Servizo de Igualdade, a señora Bouzós só foi quen de gastar apenas a metade do orzamento, pero no caso de benestar social a cousa empeora, xa que falamos do 43% de execución. A señora Bouzós debe estar moi orgullosa de apenas ser capaz de xestionar a metade do seu orzamento. O Centro Príncipe Felipe é un espazo que atende a menores e familias en situación de especial vulnerabilidade, unha das responsabilidades máis sensibles que ten esta institución. Investiron pouco máis do 60% dos cartos disponibles. Chegamos agora a un servicio que clama ao ceo, infraestructuras e vías provinciais. Nunha provincia con centos de kilómetros de estradas que precisan mantemento e seguridade, a deputada Belén Cachafeiro presentou un grado de cumprimento de obxectivos de apenas o 34%. É dicir, 65 de cada 100 euros que ten vostede disponible para investir en estradas provinciais quedaron nun queixón. Iso sí, teñen aquí semana tras semana a peticións de reunións de alcaldes e alcaldesas da nosa provincia que demandan arranxos e melloras nas estradas provinciais que discurren polos seus concellos. Pero vostedes presumen falsamente de ser o goberno máis municipalista e son incapaces nin de reunirse cos lexítimos representantes dos gobernos municipais e nin sequera facer o seu traballo.
Pero agora si chegamos ao top 3 dos piores xestores da Deputación de Pontevedra. E despois deste panorama que acabo de describir, xa é moito dicir. A medalla de bronce ao peor xestor é para o señor Vázquez Almuíña, para o alcalde de Baiona. Como deputado de Turismo Rías Baixas e despois de nomear a unha directora de turismo que, polo visto, facía moita falta, en todo o ano 2025, señor Almuíña, só foi quen de executar o escalofriante 28,83% do seu orzamento, unha grandísima xestión. Na segunda posición, con medalla de prata, temos a señora Ramallo. É sangrante ver como a área de cooperación cos municipios, a que debería ser o pulmón dos nosos concellos, quedou nunha execución ínfima do 22,86%. É dicir, de cada 100 euros prometidos aos concellos, vostedes só foron capaces de xestionar 22. Xa nos gustaría saber onde están os 211 millóns restantes que siguen conselados nun queixón. Pero aquí temos agora sí o gañador, a medalla de ouro ao peor xestor deste goberno é para o señor Rafael Domínguez, o candidato do Partido Popular na cidade de Pontevedra, ese que se está rindo tanto desto que estou dicindo, que a mí non me fai ninguna gracia, e seguramente que as pontevedresas e os pontevedreses tampouco, que únicamente ten encomendada a xestión do Museo de Pontevedra, ten unha execución orzamentaria do 22,65%. Ou dito doutras palabras, unha inexecución de máis do 77%. E aínda así ríese. Ao deputado que menos traballa de todo o goberno provincial ainda se rí da súa inexecución. E este é o que pretende ser alcalde de Pontevedra. E do resto das áreas a cousa non é que millore moito. O señor Touriso é capaz de executar o 64% do seu orzamento, o señor Guisasolas apenas chega ao 60% e o voceiro do goberno, o señor Cubelas, apenas pasa do 70%. Ben, rematada algunha intervención máis, a do voceiro do Partido Popular, Jorge Cubela. Moi ben, a verdade que despois de pasar por esta Santa Casa durante 8 anos, eu creo que ademais vostede estivo 8 anos no goberno provincial, se cabe, se a miña memoria non falla, polo menos os últimos 4, cando un goberno que leva 8 anos, si, vostede estuvo nos últimos 4, seguro que coincidimos, non foi diputada nos últimos 4 anos do 19 ao 23, señora Iglesias? Pensaba que sí, non sei por que di que non. Polo tanto, vir a debater a conta xeral, que ao final todos sabemos nunha administración local, nunha entidade local, da que forma parte a Diputación, ou nós, primariamente nos concellos, que é un conxunto de documentos contables que reflexa os resultados financeiros e orzamentarios de toda a entidade, pois que ao finalizar o ano os servicios técnicos teñen que elaborar con criterios absolutamente técnicos. Miren, a Diputación non é un órgano gubernamental ao caso, é un órgano de apoio de dar viabilidade ao tecido municipal, ao tecido asociativo e, en definitiva, para reflexar o apoio económico a todo aquel que plantexa un proxecto ou unha liña de financiamento. Polo tanto, o que fixo este goberno con respecto ao anterior non só foi mellorar a execución do seu orzamento a través da liquidación, podíamos debater, se quere, que teño aquí os datos, o resultado da liquidación, da execución dos exercicios 20, 21, 22 e 23, e podemos ver como moitos dos datos non son só diferentes, e que non son nin parecidos. A pesar diso, vostede fai un claro reflexo de ataque político aos vicepresidentes da Diputación, porque son os candidatos do Partido Popular nas cidades de Vigo e de Pontevedra, para intentar dañar a imaxe da Diputación e deles mesmos. Miren, o que non conta é que vostede non fala de todo o gasto comprometido por parte do Goberno provincial en materias, en áreas como cooperación, cun plan máis provincia no ano 25 dotado con 48 millóns de euros, onde os concellos teñen a posibilidade de financiar, de executar e de xustificar os seus proxectos durante o ano 25 e 26, e como sabe, para facilitar aqueles proxectos que teñen un maior coste de execución, incluso durante todos os exercicios se prorrogan as bases para a súa execución. Un plan extra dotado con 35 millóns de euros cun plazo de xustificación
moi longo, que tamén afecta, por suposto, a execución do propio orzamento, un plan de infraestructuras deportivo cunha longa execución dotado con 8 millóns de euros, un plan de acción comunitaria que vostedes non saben o que era isto porque o fixo este goberno, dotado este ano que ven a pleno con 7,1 millóns de euros para apoiar o tecido asociativo e comunitario da provincia, as novas líneas de apoio a entidades deportivas como Depoban, a línea de bens e servicios, o noso clube, as numerosas líneas que creamos en benestar social, tamén as que recuperamos en cultura como instrumentos e vestuario, ou recentes líneas de financiación como máis escénicas. O seu tempo, señor Cubela. Moitas gracias. Sinto. Ten a palabra Ana Laura Iglesias. Grazas, presidente. Lle recordo, señor Cubela, que eu tuve a honra de formar parte dun goberno progresista que foi quen de transformar esta provincia como ningún, por certo, facendo moitísimos proxectos que vostedes agora replican de forma prácticamente literal, pero fun durante 4 anos, non 8, como vostede afirmaba. Mire, eu non fixe ningún ataque político aos vicepresidentes, falei de todos, ou prácticamente de todos os deputados e deputadas de goberno, porque prácticamente todos plantexan unha inexecución dos seus orzamentos que é realmente calamitoso. O único que fago eu é poñer negro sobre blanco, eu non, o informe da intervención da súa inexecución. E, como digo, non estamos falando aquí de compromisos, e que penso que vostede nin se leu, nin se estudou este documento feito pola intervención. Este documento fala de execución orzamentaria a 31 de decembro do ano 25, non de promesas incumplidas, que é o que normalmente fan vostedes. Falan vostedes de cooperación cos concellos, sempre se lles enche a boca de falar sempre desa cooperación cos concellos, pero a realidade é que teñen vostedes unha execución do 22,86% en cooperación precisamente cos concellos, pero que a cifra real o di todavía todo é pior, unha execución orzamentaria de apenas o 37,72%, algo totalmente inexplicable, porque teñen vostedes o crédito, teñen os proxectos, teñen as necesidades dos concellos, pero son incapaces de xestionar o orzamento provincial. E non o digo eu, voulle ler literalmente o que di o interventor neste informe. Isto amosa, literalmente, un problema importante de execución. O di o propio interventor, non o digo eu, di o interventor neste documento, nesta conta xeral, que se trae, por suposto, a este pleno, e tamén vexo que lle molesta ao voceiro do Partido Popular que se debata precisamente esta conta xeral. Esta conta xeral se debate aquí, se debate no Concello de Vigo, se debate en todos os concellos da nosa provincia. Non sei por que lle parece mal. Pero, bueno, máis alá destes datos xeral que é tremendamente injustificado, este 37% da execución, máis grave todavía é onde deciden vostedes non investir. Os capítulos que realmente transforman a vida dos nosos concellos son os máis castigados pola súa desidia. Capítulo 6, investimentos reais, apenas foron capaces de executar o 20,74% do orzamento. No capítulo 7, transferencias de crédito, o que vai directamente aos concellos, eso que tanto vostedes falan de cooperación, cae ata un mínimo histórico este porcentaxe, o 18,81%. Como explican vostedes que tendo os cartos consignados, máis cartos consignados que nunca, por certo, como presumía precisamente o propio presidente cando presentou os orzamentos dese ano, as obrigas recoñecidas no capítulo 7 diminuíron un 44,57% respecto do ano anterior. O seu turno de intervención ten a palabra pecha don Jorge Cubela. Sí, remataba, vostede non se escoita, señora Iglesias. Di que continuamos con cousas que fixeron vostedes. Home, só fastidiaría que cando chegasen, ademais de sustraer 8 convenios a concellos en materia de infraestructuras por ser da cor política do Partido Popular, viñesen a desfacer turismo Rías Baixas, unha marca propia desta Diputación e que os gobernos anteriores do Partido Popular levaron ao grande nivel no que se atopaba cando chegaron, o Departamento de Novas Tecnoloxías, ou o mantemento dos campos de fútbol, ou unha magnífica rede de estradas provinciais. Sería indómito, ademais, que puderamos plantexar iso. Polo tanto, o que vostede acaba de facer co seu discurso, o que acaban de facer dende o PSOE, é dicirlle ao Goberno da Diputación que non volva a prorrogar in extremis os convenios co Concello de Vigo, que lle dá de prazo 1, 2 e 3 anos para a súa execución,
porque a Diputación, senón, vai a incumprir pois un nivel de exixencia de execución orzamentaria aos niveles que vostede nos exixe. Non sei que pensarán os alcaldes socialistas de Vilagarcía e o Grove, repito, os alcaldes socialistas de Vilagarcía e o Grove, que hoxe veñen a este pleno dous expedientes con dúas subvencións nominativas para poder prorrogarlles e que dean executado os plans dos seus concellos dentro do PON 2030. Tuveron casi 4 anos para executalos. Ese é o nivel de eficacia dos gobernos socialistas nos concellos do Salnés. Polo tanto, este goberno dá igual as críticas que poidan facer. Se nós traemos aquí o nivel de execución dos seus orzamentos, pois estaríamos no mismo. Por qué? Porque o Plan Mais Provincia vaise a casi 2 anos e medio para que os concellos poidan xustificar as súas obras e os seus bens e servicios de cada ano. Porque o Plan Extra dá casi 2 anos para a execución dos seus plans. Porque o Plan de Infraestructuras Deportivo, o mismo. Sabe cal é a diferencia? Que nos permitimos que os concellos poidan confinanciar os plans da Diputación e vostedes non. E, polo tanto, vamos a seguir axudando o tecido asociativo aos concellos para que se desenvolvan todos aqueles proxectos de vital importancia. Moitas Gracias, gracias. presidente. Procedemos á votación da proposta da aprobación da conta xeral correspondente ao ano 25. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada por a maioría de 14 votos. Terceiro punto da orde do día, a delegación de competencias do Concello de Forcarei na Diputación para desenvolver as facultades de xestión tributaria e recadación en vía voluntaria dos ingresos de dereito público municipais e inclusión deste Concello no ámbito de aplicación do convenio de colaboración en materia de xestión catastral entre a Secretaría de Estado de Facenda e a Diputación. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Cuarto punto da orde do día, aprobación do expediente de contratación para adxudicación mediante procedimento aberto do acordo marco que rexerá o sistema de impresión e digitalización para entidades locais da provincia de Pontevedra. Votos a favor? Sí, perdón, que non mirei pos dous. Ten a palabra o voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, Jorge Cubera. Un segundo. A Deputación de Pontevedra, no seu afán de mellorar a prestación de servicios TIC de cara ás entidades locais da provincia, leva dende o ano 16 propoñendo servicios baixo distintos modelos de cesión para distintas entidades locais da provincia, cos que pretende poñer a disposición das entidades locais unha maneira sinxela de acceder a servizos en condicións competitivas, a vez que se evita que estas se vexan obrigadas a levar a cabo de xeito unilateral a execución de complicados procesos de licitación pública. Nesta liña, co propósito de prestar apoio directo ás entidades locais da provincia na cobertura de distintas áreas TIC, a Diputación puxo en marcha a Oficina Tecnolóxica de Asistencia aos Concellos. En diante, o TAC, que se concibe como un órgano canalizador na prestación de servicios tecnolóxicos aos concellos de menos de 50.000 habitantes da nosa provincia, conscientes da importancia das TIC como ferramentas para impulsar o progreso, a cohesión territorial e a modernización administrativa. Un dos modelos de adhesión que a Diputación ten en vigor na actualidade é o Acordo Marco para o Servizo de Impresión e Digitalización para os concellos da provincia de Pontevedra. Este Acordo Marco remata o 5 de xuño de 2026, polo que é necesaria unha nova contratación destes servicios, por un novo período de tempo. Así mesmo, a Diputación poderá facer uso do sistema de impresión e digitalización tamén para as entidades locais da provincia, nas condicións establecidas sempre que considere que o servicio presenta as condicións máis idóneas para satisfacer os seus propios intereses. A Diputación de Pontevedra non conta con medios humanos e técnicos suficientes para realizar directamente estes traballos, xa que non conta con persoal especializado exclusivamente nesta materia. Ademais, non existe actualmente programas de titularidade de outras administracións que puideran satisfacer estas necesidades, segundo o previsto no artigo 157 da Lei 40/2015 e, así mesmo, realizando unha procura no Directorio de Solucións do Centro de Transferencia de Tecnoloxía, sendo o seu resultado infructuoso. Por iso, traemos a pleno o acordo de aprobar o expediente de contratación para adxudicación mediante procedimento aberto do acordo marco que rexerá o sistema de impresión e digitalización para as entidades locais da provincia de Pontevedra. O acordo marco concluirase cunha única empresa e fixará todos os termos, condicións e prezos unitarios que rexerán os contratos derivados que se poidan adxudicar durante a súa vixencia, sen nova licitación. A contía total dos servicios que se van a prestar
ao abeiro deste acordo marco non se pode definir con exactitude o tempo de celebrado, por estar subordinada ás necesidades de cada entidade local. Os contratos derivados poderán celebrarse entre a empresa coa que se suscribe o acordo marco e as entidades locais da provincia de Pontevedra. O acordo marco terá unha duración de 4 anos contados dende a súa formalización, en tanto que os contratos derivados que puderan adxudicarse polas entidades locais da provincia interesadas durante a vigencia do mesmo fixarán o prazo concreto de duración. Non obstante, a efectos informativos, establécese un orzamento máximo estimado para o conxunto de contratos derivados que se poidan adxudicar durante a vixencia do acordo marco, que se adecúa aos prezos do mercado, por un importe de 11.200.000 euros para os 4 anos de duración do acordo marco. Apróbase o prego de cláusulas económico-administrativas e de prescripcións técnicas con que rexerán en dito procedimento como a lei fundamental do acordo marco. Nomearase como responsable do acordo marco a xefa de Servicio de Novas Tecnoloxías e se delegará na Presidencia a realización dos requerimentos e demais trámites previstos nos artigos 150 e 151 da Lei de Contratos do Sector Público. Gracias, presidente. Ten a palabra voceiro socialista Ana Laura Iglesias González. Gracias, presidente. Bueno, vaya por diante que o Grupo Provincial Socialista imos a votar a favor desta aprobación deste expediente, pero sí que hai algo bastante curioso que está pasando dende fai 3 anos que vostedes chegaron a este goberno. Traen esa aprobación, este acordo marco para o Servizo de Impresión e Digitalización para os concellos da provincia de Pontevedra, pero cabe recordar algo que non dixo o voceiro do Partido Popular, que este acordo marco rematou o contrato o pasado 5 de xuño deste mesmo ano e, como era previsible, vostedes foron incapaces de traer a aprobación dun novo acordo marco en tempo e forma, algo que para nada é unha novidade, xa que isto, como digo, é a tónica normal da súa xestión ao frente desta Deputación e os exemplos están aí. Podería traer moitos máis, pero por poñer así un par de exemplos, primeiro, deixaron vostedes caducar o contrato para a xestión do servizo de Smart PM, o que supuso o peche de numerosas oficinas de asesoramento a emprendedores e emprendedoras, o que no seu momento lles valeu as críticas de moitas persoas usuarias deste servizo. Lle recordo que ese contrato rematara en xuño de 2024 e ata febreiro do ano seguinte non hubo un novo contrato. Por certo, tamén hai que decirlo, moito máis minorado do que aprobáramos nós. Pero é que hai máis. Actualmente, a día de hoxe, tamén rematou o prazo de execución do servizo do CAU sen que foran capaces de sacar unha nova licitación en tempo e forma, o que está a supoñer un retraso na atención ás incidencias e mesmo a sobrecarga de traballo do persoal de novas tecnoloxías, ao que lles corresponde agora asumir estas tarefas que antes, como decía, estaban externalizadas a través do servizo do CAU, que vostedes non foron capaces de sacar unha nova licitación en tempo e forma. Por iso, como lles digo, chegan tarde con este novo acordo marco, chegan tarde coa inmensa maioría dos contratos e por iso lles pedimos dende aquí que traballen un pouquiño máis, que estén en riba dos temas e que inicien os procedementos en tempo e forma para non deixar ás e os usuarios sen a atención que se merecen. Moitas grazas. Ben, procedemos á votación da proposta número 4. Votos a favor. Queda aprobado por maioría. Punto número 5, aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 5/26. Ten a palabra. Por unanimidade, perdón. O punto 4 queda aprobado por unanimidade. E o punto 5, seguramente que tamén por unanimidade, pero que nos convenzan os voceiros. Jorge Cubera ten a palabra. Seguro que votarían a favor, presidente, pero non seguro que ao PSOE non lles van deixar. Proponse ao Pleno a aprobación do expediente de modificación de crédito número 5/2026. Este expediente inclúe créditos extraordinarios por importe de 74.100 euros e outro de suplemento de créditos por importe de 4,19 millóns de euros, financiándose a totalidade dos expedientes con aforro propio con remanente líquido de tesorería para gastos xerais. Polo tanto, describo, dentro dos créditos extraordinarios, un importe de 37.500 euros para o proxecto de investimentos en concellos Ribeiras Vivas, dentro do suplemento de créditos para a cooperación e investimentos para o plan de máis Aqua, Nova Aqua e Provincia Comunitaria, con 3,94 millóns de euros, e para a área de benestar un total de 203.000 euros, que contabilizan
un crédito extraordinario na modalidade de suplemento por importe de 4.195.000 euros, que van permitir, dentro da súa maior porcentaxe, que a Diputación, gracias á decisión do Goberno provincial e do seu presidente, Luís López, e do diputado de área, Javier Tourís, a práctica totalidade das solicitudes que foron presentadas en tempo e forma por parte dos colectivos de comunidades de usuarios de augas, de asociacións de veciños, de asociacións de mulleres rurais e incluso de comunidades de aguas que están en proceso de constitución, legalización ou renovación, obteñan o apoio da Diputación de Pontevedra, ademais das asociacións de veciños. Polo tanto, non hai nunca un goberno como da Diputación de Pontevedra que apoie e teña dentro da súa acción de goberno e acción política o foco posto en todos os recunchos da provincia de Pontevedra, aonde non chega ao mellor nin os concellos, nin ningunha outra administración con este fincapé. Polo tanto, hoxe, unha vez máis, porque non é a primeira vez, volvemos a aumentar o crédito da orden de convocatoria para intentar apoiar a todos os colectivos, principalmente asociacións de veciños e comunidades de usuarios de augas, interpoñéndose a Diputación como un órgano político que apoia, que axuda e que está presente en todo o territorio da provincia de Pontevedra. Gracias, presidente. Grazas. Ten a palabra don César Mosquera, do Bloque Nacionalista Galego. Grazas, señor presidente. Bo día a todas e a todos. Ben, hasta ahora non intervimos. Bueno, non intervimos por un motivo claro. É dicir, que unha conta xeral, que é un documento técnico que ten que facer intervención, pois nos obrigan, nos toman o pelo obrigándonos a traerlo a pleno. Aquí e nos concellos. Eso non pasa nunha comunidade autónoma, non pasa no Estado, non pasa a ningún lado. O sea, é un absurdo absoluto, é un absurdo total e absoluto. Creo que é bastante claro. Se quen ten que fiscalizar o Consello de Contas ou o Tribunal de Cuentas, pois a intervención que ten que facelo, pois non sei que intervimos nós aí, o sea, é un pouco complicado, pero está así, non? Está así. E mesmo as modificacións, este tipo de modificacións tampouco van nunha comunidade autónoma ou no Estado. Non? Ben, digo que entrar a veces este marco, poñer o marco, porque teño dito moitas veces e repito, parece que somos menores de idade e, polo tanto, nos teñen que tutelar e demais, cousa que non fan no outro lado. E mesmo a modificación agora aprobarase hoxe e ten que ir a exposición pública. Eso non sucede no Estado e nas comunidades autónomas. Parece que aquí o noso voto sempre está condicionado. Somos menores de idade e hai que ter cuidado. O sea, a ver se o fixemos ben ou fixemos mal, cousa que a mí me sigue parecendo bastante mal. Con respecto á modificación de crédito e demais, bueno, a totalidade prácticamente se vai para ampliar non as liñas de subvención xa convocadas. Non? Bueno, creo que ustedes están intentando escapar de que haxa de denegarlle a ninguén, de que haxa concurrencia e demais. Bueno, alá ustedes, non? Tamén se fixera algunha vez no mandato pasado, creo que non creo que sea boa política. Non o creo, e xa temos discutido moitas veces. Mire, nós non teríamos ningún problema en votarlle, pero fixemos unha proposta, votarlle a favor. Fixemos unha proposta na pasada modificación, que creo que votamos a favor, de que, se ustedes van a poñer cartos para cofinanciar o sedil dos concellos que o pediron, hombre, fixemos a proposta que, aunque non fora a mesma proporción, se financiara tamén a Pontevedra e Vigo. Incluso fixemos unha concreto, 10%, financiaban o 20% aos concellos de menores de 50.000 habitantes, e dicir, pois fago o 10%. O portavoz dixo que non estaba en condición de responder, pero respóndenos aquí con esta modificación, que non o trae. Non o trae. O sea que está aí a resposta, a cual, hombre, comprenderá que pois non é precisamente a mellor situación como para que non lle votemos a favor, non porque estemos en contra do que se está facendo, posiblemente pois non o faríamos igual, creo que, bueno, pero ustedes gobernan, bueno, o seu marxen de
discrecionalidade pois teñen, non estamos en contra do que vai, que xa digo, igual o facíamos diferente, e, polo tanto, pois, vámonos a Ester. Vámonos a Ester, saben ustedes cal é o motivo, porque é un problema de ecuanimidade, non é un problema que sea Pontevedra e Vigo, ou sexa Mondariz ou Meis, é un problema de ecuanimidade. Creo que están ustedes saltándose esa ecuanimidade, por lo tanto, seguiremos insistindo no asunto. Ben, non sei se hai algunha intervención máis, se non procedemos á votación. Votación do punto número 5, que é a aprobación inicial do expediente de modificación de créditos 5/26, votos a favor, abstencións, queda aprobado por maioría de 14 votos. Logo, os dous seguintes puntos, xa pasamos a sometelos á votación, teóricamente sen debate, digo, polos antecedentes de outras sesións. O 6, que é a aprobación da modificación do acordo de concesión dunha subvención ao Concello de Vilagarcía de Arousa para realizar a actuación, ampliación das instalacións e piscinas municipais de Fontecarmó, ao beiro do programa PON 2030, para reaxustar o financiamento. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Punto número 7, aprobación do proxecto técnico modificado da actuación, instalación deportiva en Bizocas, presentado polo Concello do Grove ao beiro do programa PON 2030 e a modificación do acordo do Pleno de concesión de subvención. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Punto número 8, aprobación do proxecto Ribeiras Vivas, restauración ambiental, mobilidade sostible e promoción do patrimonio material e inmaterial do Río Miño, aprobado na 8ª convocatoria do programa de cooperación Interreg España-Portugal, financiada polo FEDER. Ten a palabra don Jorge Covela. Coa finalidade de protexer e valorizar o ecosistema fluvial do Río Miño e o patrimonio cultural común de Galicia e o norte de Portugal, impulsando un modelo de desenvolvemento sostible, inclusivo e cohesionado ao redor do río, elabórase o formulario de candidatura e formulario financiero, segundo o modelo determinado na 8ª convocatoria para a presentación de proxectos do Programa de Cooperación Interreg 6 a España-Portugal PAUTEC 21-27. Deste xeito, no formulario de candidatura denominado Ribeiras Vivas, Restauración Ambiental, Mobilidade Sostible e Promoción do Patrimonio Material e Inmaterial do Río Miño, expónse realizar un proxecto transfronteirizo para reforzar a protección ambiental mediante a creación dun observatorio socioecolóxico transfronteirizo, así como cunha mesa de gobernanza ambiental que coordine políticas e decisións conxuntas. Por outra banda, impulsarase o Anel Verde do Miño, concebido como un circuito de mobilidade branda que conecta ambas as beiras, consolidando un produto de mobilidade sostible que reforce a cohesión territorial. Así mesmo, abordarase a memoria cultural fluvial, cun estudo integral das pesqueiras, a creación dun arquivo vivo de relatos e prácticas ao redor do río e o deseño de roteiros culturais e gastronómicos que convertan este legado en motor de desenvolvemento local. Para rematar, promoverase unha axenda cultural transfronteiriza e un programa de residencias artísticas que fortalezan a identidade compartida e o intercambio creativo. Por todo o anteriormente exposto, e fora dos trámites que poidan ter que abordarse, Ribeiras Vivas supón un proxecto a executarse en 36 meses, entre os anos 26, 27 e 28. E, polo tanto, hoxe traemos ao Pleno a adopción do acordo de validar os trámites para a aceptación da subvención outorgada polo FEDER no marco do Programa de Cooperación Interreg 6 España-Portugal para a execución do proxecto Ribeiras Vivas. Aprobar o proxecto, aprobar a distribución do gasto correspondente á Diputación de Pontevedra dentro do orzamento total do proxecto, que ascende a 1.400.000 euros, financiando nun 75% polo FEDER e nun 25% con fondos propios da Diputación. Aprobar que a súa xestión se realiza a través do módulo Proxecto de Gasto e facultar á Presidencia da Diputación para realizar cantos actos e trámites sexan necesarios para a execución do presente acordo. Máis nada, Presidente. Moitas grazas. Procedemos á votación. Votos a favor.
Queda aprobado por unanimidade este punto número 8. Punto número 9, aprobación inicial do proxecto construtivo mellora da seguridade viaria na EP 9206 Portonovo Bichona do PK 180 ao PK 0370 e na Rúa do Río, no Concello de Sanxenxo. Exposición pública do proxecto de expediente de expropiación, declaración de utilidade pública da obra, declaración e urxente ocupación e motivación da urxencia. Ten a palabra don Jorge Cubela. Sí, ainda que prácticamente se resume co título do punto de orde do día, vamos a dar un poquinho de explicación da aprobación desta mellora. Coa finalidade de actuar en consonancia coas demandas urbanísticas, ambientais e sociais, de máximo respeto ao territorio e ao patrimonio construído e de aumentar a seguridade viaria en toda a rede de estradas da provincia, redactouse o proxecto construtivo de obras de mellora da seguridade viaria Porto Novo a Bichona, no Concello de Sanxenxo. O proxecto desenvólvese na súa integridade no Concello de Sanxenxo, actuando nun treito comprendido entre o punto kilométrico 180 e 370 da estrada provincial 9206 Portonovo a Bichona, co fin de mellorar a funcionalidade da vía, a súa seguridade, tanto para o tráfico rodado como o peonil. O proxecto contempla a reestruturación do espazo público para executar unha actuación que permita unha mellora da seguridade viaria e da mobilidade peonil no treito comprendido entre os anteditos puntos kilométricos e no seu treito antigo, denominado Rúa do Río. O orzamento das obras proxectadas ascende a 922.856 euros con 19 céntimos. Os precios xustos polas expropiacións estímanse en 5.993 euros con 52 céntimos. E propomos ao Pleno da Corporación a aprobación inicial do proxecto e a exposición ao público do proxecto constructivo por medio do anuncio no Boletín Oficial da Provincia, na sede electrónica da Diputación e nun diario de maior tirada da nosa provincia. Aprobación da relación de bens e dereitos afectados pola expropiación e a tramitación do procedimento de expropiación e, polo tanto, a notificación individual ás persoas propietarias e titulares catastrais das parcelas obxecto de expropiación. Gracias, presidente. Ten a palabra don César Mosquera do Bloque Nacionalista Galego. Sí, señor presidente. A ver, o Concello de Sanxenxo, por estas historias pasadas, pois ten unha rede de estradas provinciais moi amplo, e posiblemente tuvo algo que ver que hubo un presidente da Diputación no seu momento que foi da ADA, que era Luis Rocafort, nos anos 50, pois foronse facendo estradas, o que sexa. Pero, non quería referir a eso. Entón, é lógico que haxa estas actuacións continuamente. Podes estar falando de actuacións no Concello de Sanxenxo das estradas provinciais é unha constante, non? Porque ten unha rede bastante ampla. O que me quería referir era a afirmación que fixo outra vez e que repite o señor Cubela cando se discutía a conta xeral, de que si suprimimos ou non suprimimos convenios que viñan ou non viñan, asinados, por certo, despois das eleccións, etc. E, en este caso, en Sanxenxo había dúas. Unha que estaba sin rematar, estaba certificada completa. E outra, que era de Luis Rocafort. Fixéronse as dúas. O sea, dúas trapalladas inmensas, hubo que reconducilas, e fixéronse, verdad? E as outras tamén. Ora, se ustedes creen que facer ese estilo de actuar nas estradas provinciais que había hai anos aquí, en que se adxudicaba a cachiños, se facía non sei que, se adxudicaba, despois se facía outra cousa, etc. Pois era o que había que facer, non? Era o que había que facer. Pois mal íbamos, non? Mal íbamos. Mire, aquí non se suspendeu ningún convenio e nada. Este repite continuamente, repite o que sea. Claro que había algúns que avanzaron trámites que nunca deberan avanzar, e, polo tanto, porque faltaban autorizacións, faltaban terreos, faltaba de todo, ou era unha chapuza monstruosa, o propio proxecto feito a presa sin ter en conta ningunha consideración. Eso que usted agora empezou a leer, non? Respeto polo patrimonio, etc. Eso que empezou a leer. Pois eso, sabe perfectamente que se actuou como se actuou, se supuxeron uns criterios, por certo, que votaron ustedes en contra, que agora están aplicando, porque era o único razonable que se podía facer,
están aplicando e mellorou bastante. Bueno, os paróns por cambio de dirección ou que sexa. Bueno, era simplemente unha aclaración porque a ver se deixa de dicir cousas que non son certas ou que tiña unha base que non é para iso. Dito isto, vamos a votar a favor. Votos a favor do acordo número 9. Queda aprobado por unanimidade. Número 10. Aprobación inicial do proxecto construtivo mellora da mobilidade peonil na EP 4204 As Neves Estación, dende o PK 0576 ao PK 2036 nas Neves. Exposición público do proxecto e do expediente de expropiación, declaración de utilidade pública da obra, declaración a urxente ocupación e motivación da urxencia. Ten a palabra o voceiro Jorge Covela, do Partido Popular. A finalidade de actuar en consonancia, como explicábamos antes tamén co anterior proxecto, coas demandas urbanísticas, ambientais e sociais de máximo respeto ao territorio e ao patrimonio construído e aumentar a seguridade viaria en toda a rede de estradas da provincia, redáctase o proxecto constructivo de obras de mellora da mobilidade peonil na estrada provincial As Neves Estación, dende os primeiros 576 metros ata os 2036 metros restantes. O proxecto desenvólvese na súa integridade no Concello das Neves, co fin de mellorar a funcionalidade da vía e a súa seguridade, tanto para o tráfico rodado como para o peonil. O proxecto contempla a execución dunha senda peonil na marxe esquerda da antedita estrada, formada por pavimento de formigón. Para a construción da senda será necesaria a execución de treitos de muro, de contención e executarase unha nova rede de drenaxe para a recollida das augas pluviais. Baixo a senda peonil se inclúe unha nova canalización para alumeado público e as obras se completan co suministro e instalación de dúas marquesiñas para a parada de autobús. Finalmente, procederase a completa renovación da capa da rodaxe da estrada e a construción de dous pasos de peóns sobrelevados, así como a renovación da sinalización horizontal e vertical de todo o ámbito. O orzamento das obras proxectadas ascende a 734.304 euros con 29 céntimos e os precios xustos polas expropiacións estímanse nuns 12.000 euros. Polo tanto, traemos a pleno a aprobación inicial do proxecto constructivo de mellora da mobilidade peonil da estrada provincial de As Neves á estación, cun orzamento de 734.000 euros con 29 céntimos e 12.000 euros en concepto de expropiacións. Exponerase ao público o proxecto construtivo por medio de anuncio no Boletín Oficial da Provincia na sede electrónica para os efectos de reclamacións por un prazo de 20 días hábiles. A aprobación da relación de bens e dereitos afectados pola expropiación e a tramitación do procedimento de expropiación e expoñer ao público a relación de bens e dereitos afectados pola expropiación por medio do Boletín Oficial da Provincia nun dos diarios de maior circulación da provincia no taboleiro de edictos do Concello e co fin de que as persoas interesadas poidan formular as alegacións pertinentes e a notificación individual ás persoas titulares catastrais das parcelas obxecto de expropiación. Gracias, presidente. Votos deste punto número 10. A favor. Queda aprobado por unanimidade. Punto número 11, moción do Grupo Provincial do Partido Popular de solicitude ao Goberno de España para a resolución urxente da convocatoria de axudas aos concellos para reparar os danos causados polos temporais do pasado inverno. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular, Jorge Covela. Moi ben. Presentamos dende o Grupo Provincial esta moción a raíz da convocatoria feita por correo electrónica no pasado mes de marzo por parte do Ministerio de Política Territorial para que aqueles concellos que quixeran, puideran ou se enterasen da convocatoria puideran formular mediante un Excel, nada máis que un Excel, cun título de proxecto ou de actuación e un importe, as propostas de actuación motivada pola grave crisis dos azotes dos numerosos temporais que padecemos en determinados puntos do territorio do Estado e, polo tanto, ante a falta de información que durante esta semana queremos pensar que gracias a esta moción alguén en Madrid recibiu algunha chamada para que se movera algo, saliu no Boletín Oficial do Estado. Se antes estábamos mal en
falta de información, podendo calificar este plan as agochadas, porque a ninguén se lle ocurre mandar un correo electrónico aos concellos que moi poucos na provincia se enteraron, 23, para formular as súas propostas. Agora, meses despois, en plena época de verán, pois no Boletín Oficial do Estado non se faga, entendemos, habería que estudiarlo polo miúdo, todos os alcaldes socialistas teñen as mesmas dúbidas, si a este plan só poden concorrer os concellos que fixeron unha presolicitude por correo electrónico, ata onde eu estudiei, o correo electrónico non é un medio de rexistro oficial, ou se poden concorrer todos aqueles concellos que se poidan enterar da convocatoria que sai esta semana no BOE, si temos que presentar os que concurremos cunha presolicitude vía email coas mesmas cantidades e proxectos que enviamos en marzo, ou poden ser máis, ou puideran ser outras. Esta é a diferencia do traballo dun goberno socialista no Estado en contraposición cun goberno do Partido Popular na Diputación de Pontevedra, que saca con información no Boletín Oficial da provincia un plan creado ex novo, ad hoc para todos os concellos de menos de 50.000 habitantes, cunha dotación orzamentaria con obxectivos, con criterios obxectivos, con 8 millóns de euros frente a unha convocatoria enviada por email onde poucos concellos puideron concorrer ou enviar propostas por falta de información e, polo tanto, a contraposición da diferencia entre un goberno que quere axudar e un goberno que quere intentar que só se enteren os seus. Ou tamén, en contraposición co anterior goberno socialista e nacionalista que sacou do caixón un único plan de axuda polos temporais a principios do ano 23 cunha dotación orzamentaria de 2,5 millóns de euros para uns pouquiños concellos de menos de 20.000 habitantes onde se medía o método da unidade pluviométrica de Meteo Galicia do 1 de xaneiro de 2023, cos problemas que os concellos demostraron ao tempo onde non tiñan estacións de medicións pluviométricas, quedando fora desa convocatoria e con moitos concellos que despois non puideron executar os seus proxectos estando nos presentes na Xunta de Goberno onde se manifestaron as renuncias a poder executar esa convocatoria. Polo tanto, pois esta moción mantémola, cambia in voce no seu contido, porque estábamos peor que antes, os alcaldes dos PSOE cos que puiden falar estaban peor que a min e, polo tanto, pois non sabemos se esta é unha distracción máis, se esta moción puido axudar a que en Madrid moveran os papéis e a que, por favor, se dea unha resposta a se solamente os 23 concellos que puideron concorrer en marzo agora son os mesmos que poden concorrer a esta convocatoria, ou se é para todos, se podemos cambiar as propostas porque apareceron moitos máis defectos ao tempo despois dos temporais e, polo tanto, pois, aproveitando esta actual climatoloxía, esperemos que se poidan resolver, que dean máis información e que se poidan executar durante este verán e outono e non esperar a que nos atopemos con novos temporais e situacións climatolóxicas adversas. Unha nova forma de demostrar que o Partido Socialista nin está nin se lle espera en ningunha institución de goberno. Gracias, presidente. Moitas grazas. Ten a palabra don César Mosquera. Grazas, señor presidente. Cando vamos ver esta moción, antes das comisións ou que sexa, cando a vimos, dixemos, pois, ben, está claro. Houbo o que describeu de que se había por correo electrónico, con presa e tal, facer unha predicción, e tarda moitísimo en resolverse. Isto non ten sentido, moi ben, pois aleluya. Non creo que porque aquí votemos o que votemos vai a cambiar a dinámica, pero, bueno, está ben. Pero, despois xa, colocando en contexto, ou sexa, que a Diputación que non fixo nada e demais, o PP na Diputación que está gobernando non fixo nada e agora
lle pide ao goberno do Estado. Non fixo nada con respecto a iso, non? Pero xa, a completa hora que a intervención, estaba claro que o problema non é se o Estado manda ou non, o problema é meterle o dedo no ollo, dicir non sei cantas cousas, facer non sei que se fixo mal, que se pide de pluviometría, cando pide a Xunta para todas as axudas. Bueno, o sea, o asunto é inventar algo para meterse. O sea, está claro que a intención non parece así moi limpa ou que sexa. Ben, hai un feito obxectivo, houve uns temporais, no momento fixo os seus danos, houve unha liña para, bueno, así desa maneira, houve unha liña do Estado para poder acollerse a unha preinscripción, ou como se quera chamar. Moi ben. Estáse tardando moitísimo a responder, co cual, bueno, se era unha emerxencia, a ver que na paga, bueno, todas as dificultades, e esos son os feitos obxectivos. Correcto, aí estamos de acordo. Agora, que decir, a Diputación pudo, como xa fixo outras veces, por eso se meteuse cadra como se fixo outra vez, porque estaba mal, non? Como ustedes non fixeron, porque senón non ven a conto, non? Non ven a conto. Ustedes decidiron non facelo, cousa súa, non? Pero creo que está claro. É a intervención, de verdade, nos viñamos que idea votar a favor e vamos a votarle a favor. Pero escoitando, a verdade que case nos entran dúbidas, porque tersiversa tanto que a intención non é resolver o problema. A intención é a ver se me do o dedo no ollo, e a ver se fago, a ver se non fago, e aparte unha intervención absolutamente defensiva, meténdose cando a Diputación fixo esa liña que tiña feito, por outro lado, hai moitos anos, cando era temporais, tiño feito hai moitísimos anos. Ustedes son plenamente conscientes da situación porque tuveron que meter algunhas emerxencias nas estradas provinciais que probablemente ven derivadas das chuvias. Que son plenamente conscientes da situación, que puderon facer o esforzo de facer unha liña de axudas aos concellos, bueno, preferiron outras cousas e demais. Pero, bueno, se o Estado abreu esta porta, pois o normal é que tramite ben, polo tanto, vamos a votar a favor. Ten a palabra o voceiro socialista Ana Laura Iglesias. Grazas, presidente. De verdad, señor Cubela, que eu entendo que a vostede mesmo lle dé a risa intentando defender esta moción totalmente indefendible que o único que persigue vostede é embarrar con esta proposta totalmente prescindible, que o único que intenta é crear confusión, que é o único que fai o Partido Popular, pero xa vamos a poñernos negro sobre branco. Miren, o que vostede chama abandono é en realidade un procedimento reglado pola Lei 17/2015 do Sistema Nacional de Protección Civil. Non estamos ante unha falta de vontade, como di vostede, senón ante os tempos dunha lei que garante as axudas, lle recordamos que cubren ata o 50% dos danos das infraestructuras municipais para que cheguen de forma obxectiva a quen as necesita. E é necesario que falemos de lealdade institucional, porque o Goberno de España non só está cumprindo, senón que está actuando cunha dilixencia que, por certo, a Xunta de Galicia nin tivo nin ten, porque os feitos son que xa se superaron as primeiras fases deste procedimento, a declaración de Galicia como zona afectada e a dotación de crédito extraordinario do Fondo de Contingencia. E tamén cabe recordarlle que unha vez que Galicia foi incluída como beneficiaria destas axudas, o propio subdelegado do Goberno na provincia de Pontevedra enviou as fichas aos 61 concellos da nosa provincia para que vostedes mesmos e vostede mesmo como alcalde de Cerdedo Cotobade enviou a ficha cuberta para que precisamente se pudese coñecer o grado de danos producidos na provincia de Pontevedra. Esa é a realidade de por que eran necesarias esas fichas que se enviaron, como digo, a todos os concellos, a todos os alcaldes, as alcaldesas da nosa provincia. Así que non diga que algúns se enteraron e outros non. Enteráronse absolutamente todos. Pero é máis, este mismo martes, o Boletín Oficial do Estado publicou o extrato da convocatoria para que os concellos presenten a memoria valorada e a certificación de que os danos foron producidos
polos temporais. É dicir, unha vez que os concellos presenten esta documentación, procederase a publicar a relación dos concellos beneficiarios e seguiránse os cauces establecidos por esta lei. Como era aquilo que decía, señor Cubela, que o Partido Socialista non cumpre nunca? 131 millóns de euros destinados a este fin. É dicir, unha vez máis o Goberno de España está cumprindo con esta provincia e con esta comunidade e unha vez máis se demostra que vostedes viven nunha mentira permanente. E con todo isto resulta paradóxico que o Partido Popular lle pida celeridade ao Estado cando o Goberno Central tivo que actuar de oficio. E por qué? Porque a Xunta de Galicia, nunha clara negligencia, negouse a declarar o nivel 2 de emerxencias. Sen ese nivel 2, a lei nacional non se activa automáticamente, pero o Goberno de España, coñecedor dos danos nos nosos concellos, non quiso deixar aos veciños e as veciñas de Pontevedra atrás e pasar a pesar do seu pasotismo autonómico. É dicir, lealdade do Goberno de España frente á deixadez da Xunta de Galicia. Pero falemos agora desa negligencia da Xunta de Galicia, da famosa hipocresía marca Partido Popular. Miren, segundo a Lei de Emerxencias de Galicia, declarar o nivel 2 permitiría enviar medios directos aos concellos e, o máis importante, habilitar créditos propios para a reposición dos servizos. Pero a Xunta ten unha táctica moi clara nestes casos. Cando hai de incendios, declaran o nivel 2 ao minuto para pedir os hidroavíos do Ministerio e a UME, porque os seus propios medios son incapaces de xestionar estas crisis. Pero cando hai inundacións e temporais, a orde é abandonar aos alcaldes a súa sorte. Vímolo nesta provincia. Os alcaldes de Cuntis e Vilaboa suplicaron a declaración do nivel 2 porque estaban desbordados. E cal foi a resposta da Xunta? Que unha prealerta, é dicir, o nivel 0 era suficiente. Mentres os alcaldes estaban achicando agua cos impermeables, os señores da Xunta limitaronse a mandar correos electrónicos dende os seus despachos. E iso non é xestión, iso é abandono. E mentres tanto, que foi o que fixo este Goberno da Deputación? Recordemos que vostedes herdaron un plan de axudas de 2,5 millóns de euros do anterior Goberno socialista para reparar danos en inundacións. E cal foi a súa resposta ante os últimos temporais? Votar en contra dunha moción socialista que pedía axudas directas para os concellos e un mes despois presentar un simple plan de asfaltados. Os concellos pasaron da axuda estructural ao parcheo. Por certo, axuda para todos os concellos que si tuveron e si acreditaron danos polos temporais. Así que, señores e señoras do PP, deixen de ser... Ten a palabra Jorge Cubela. Despois de escoitar a súa intervención, señora Iglesias, venme á cabeza a música do afundimento do Titanic de fondo. Xa non se ruborizan en defender o indefendible. Vir aquí, dando razóns obxectivas, como dixo o señor Mosquera, onde mandan vía correo electrónico unha convocatoria coa clara finalidade de actuar como nos tempos antigos, para ver se só se enteran os nosos contestando un correo electrónico de días, cando aínda esa data nin moitos concellos podían ter as valoracións dos danos feitos, que só se enterasen 23 concellos na provincia de Pontevedra e que, ao abeiro desa convocatoria, o subdelegado do goberno do seu partido anunciase o propio 18 de marzo que se recibiran presolicitudes procedentes de 23 concellos da provincia de Pontevedra e que as mesmas serían analizadas polo Ministerio para as que cumprisen cos requisitos. Os requisitos é si Huelva leva H. Nada máis, non había máis requisitos. Un Excel cun título de proxecto e un importe. Ou que o importe fose en dólares, non en euros. Eses eran os requisitos dese documento. E que formalmente a súa solicitude entraría en concorrencia non competitiva. E que nos atopemos, despois de presentar esta moción, co martes, víspera de San Xoán, coa convocatoria no Boletín Oficial do Estado dunha orde que non deixa as claras se os concellos que mandaron presolicitudes son ou van a ser os beneficiarios, non se di nada das propostas enviadas polos concellos e onde seguimos sin saber se os concellos que non se enteraron daquel correo electrónico poden agora concorrer, escoitala vostede defendendo este maravilloso plan en contraposición ao plan
vía DEPO, nós si actuamos, señor Mosquera, despois creo que corrixiu a súa intervención, pero ao principio parecía que estaba negando as claras a realidade, que este goberno aprobou no mes de abril un plan, o plan Vía Depo, con 8 millóns de euros para todos os concellos de menos de 50.000 habitantes, con criterios obxectivos, evidentemente, coa clara finalidade de actuar naqueles elementos e bens que puderon sufrir os danos dos temporais, pois estamos ás vísperas de seguir como estábamos. Falen cos alcaldes do seu partido e que lle digan que entenden disto, porque entenden o mismo. Hai alcaldes do seu partido que sufriron danos dos temporais que non saben se van a poder concorrer coas mismas propostas que enviaron no mes de marzo, con outras distintas ou a maiores que apareceron agora e, polo tanto, pois, que quere que lle diga? Isto ir a salto de mata. Podar onde non hai nada que podar e, polo tanto, descúbrese unha vez máis que non teñen ningunha intención de axudar aos municipios afectados polos temporais. Polo tanto, nos mantemos a moción nos nosos termos e deixando ben claro neste pleno que demandamos instruccións claras e información precisa sobre esta convocatoria. Máis nada, presidente. Moitas gracias. Ten a palabra don César Mosquera. Falase moito agora da desafección da xente pola política, non? Bueno, non sei se é tan certo ou non, pero falase moitísimo. Agora, escoitando este tipo de debates no que o certo é que parece que se vai polo sumidoiro un feito que é clarísimo. O sea, cando foron os temporais? Cando fixeron dano? Polo menos os danos iniciais, despois poden aparecer ocultos. En decembro, en xaneiro. Estamos a finais de xuño, non? Sí. Pero non só eso, senón que estamos xa con problemas de agua. Ou seja, que está sin resolver, están sin arranxar os problemas que pudo crear as enxentas cando xa estamos que non hai enxentas, senón que hai seca. De verdade. Estamos discutindo sobre si un plan que se a Diputación puxo para asfaltados que tiña as súas restriccións, que pode haber outros problemas de outro tipo bastante máis graves que poden ter os concellos, que a Diputación non cubreu, que o Estado saca nunha liña que, bueno, pois que hubo cando a sacou, e resulta que o certo, a realidade, é que agora que xa estamos prácticamente en seca, prácticamente, xa hai parroquias que empezan a ter problemas de suministro. Outro día aparecía Portas, creo, non? Que tiña tal. En Pontevedra temos o río Lérez en nivel de alerta, prácticamente, bastante por debaixo do caudal ecolóxico. Estamos en xuño ainda, etc., e ainda está sin resolver. Vale. Entendemos a moción como darlle un empuxe a que como queixa que se faga canto antes e, polo tanto, vamos a votar a favor. Ten a palabra dona Ana Laura Iglesias González. Grazas, presidente. Bueno, señor Cubela, vexo que non entende nada do que eu lle estou relatando aquí, porque, claro, obviamente non lle interesa. Mire, o correo electrónico que vostede tanto difama ahora de que vaya vergonza que enviaran un correo electrónico, saben por que foi necesario que enviase ao Goberno de España? Porque a Xunta de Galicia nunha clara negligencia foi incapaz de declarar o nivel 2 da alerta que permitiría que o Goberno de España supese da man da comunidade autónoma cal foi o alcance dos danos causados polos temporais. Como a Xunta de Galicia é unha neglixente e non o fixo, o Goberno de España tuvo que actuar de oficio. O primeiro que fixo foi poñerse en contacto con todos e cada un dos 61 concellos da nosa provincia a través do subdelegado da provincia de Pontevedra para que foran os propios concellos os que lle dixesen ao Estado cales foron os danos en cada un dos concellos. O que serviu esa información para poder dar os seguintes pasos que foi dotar orzamentariamente e sacar, como sacaron o pasado martes, a convocatoria para que calquera dos 61 concellos da nosa provincia se presentasen anteriormente ou non presentaran anteriormente os danos causados se poidan presentar a esta convocatoria. Primeiro decía que chegaban tarde, que por eso presentaban esta moción, e agora di que van a salto de mata. Aclárese, señor Cubela, ou chegan tarde ou van a salto de mata. Non van a salto de mata de nada. Teñen vostedes ata o 21 de xullo do 2026 para presentarse a esta convocatoria.
convocatoria. Case un mes de prazo para que vostede poda presentar, igual co resto dos alcaldes e alcaldesas da nosa provincia, a convocatoria para poder ser beneficiarios destas axudas. Por certo, cantas convocatorias fixo a Xunta de Galicia para axudar aos concellos das nosas provincias cos temporais? Ningunha, ningún só euro da Xunta de Galicia para axudar aos concellos da provincia de Pontevedra e do resto de Galicia para paliar os efectos dos temporais. O Goberno de España, recórdolle, 131 millóns de euros. E mire, vostedes veñan aquí que por moito que voten a favor desta moción que presentan, non a converte para nada en útil, converte nun exercicio de cinismo político que é o que veñen vostedes a facer aquí. E con todo isto, señor Cubela, atrévese vostede a afirmar na súa moción que non vai haber ningún só euro para os concellos destinados á reparación dos temporais e que esta convocatoria pertence máis á habitual política de falsa propaganda do Goberno de España. Convocatoria aprobada no Boletín Oficial do Estado, que é onde se teñen que publicar. Se vostede non se entera, non é o noso problema, porque se publica no Boletín Oficial do Estado e se lle manda comunicación por parte do subdelegado do Goberno. Así que estou esperando e me gustaría que agora na súa intervención pedira vostede disculpas ao Goberno de España por estas columnias que o propio Boletín Oficial do Estado lle acaba de desmentir. Non é que non vai haber ningún só euro, é que vai haber miles de euros para os concellos da nosa provincia máis pronto que tarde, porque vostedes mesmos saben que o Goberno de Pedro Sánchez está actuando e a que non actuou foi a Xunta de Galicia. Pecha o turno de intervención, Jorge Cubela. Estuvo no ler para contestar o que me acaba de pedir. Leire Díez sostiene que Cerdán y ella informaban de manera regular a Antonio Hernando de sus actividades para el PSOE. De ahora, non lles deu tempo a velo. Esperen, cada uno usa as súas figuras retóricas para falar, de acordo? Se non lles gusta, váyanse a Ferraz. Según fuentes cercanas a la Fontanera, que lles vai gustar, home, como lles vou contestar, Moncloa estaba al tanto de sus investigaciones a jueces, fiscales e a miembros de la UCO. Acaba de cantar. Entón, mire, os únicos que teñen que exigir disculpas e dalas son os membros do Partido Socialista en España, non este diputado ao que acaba de defender, que o único que fixo foi defender aos municipios que presentaron presolicitudes e aos que non se puideron enterar, porque cando vostedes nos critican que damos solamente un mes para os plans que o Goberno da Diputación saca para todos os concellos, vostedes deben de ter a unidade métrica de espacio-tempo moi distinta. Os seus meses son 5 días cun correo electrónico. Polo tanto, bases claras, criterios obxectivos dos que cumpran e ao Boletín Oficial do Estado aclarando o que se está desdicindo, que solamente concurrían 23 concellos e agora non se sabe o que teñen que facer os 23 máis os restantes ata os 61. Polo tanto, os que se teñen que aclarar primeiro son as institucións do Estado e o Ministerio. E non dicirme nada a min que esta moción pode estar apoiada, suscrita e defendida por calquera dos alcaldes e alcaldesas do PP, do PSOE, do Bloque e se hai algún independente na provincia de Pontevedra reclamando ao Estado que poidamos solucionar os problemas dos temporais deste inverno e non estar xa pensando, como dicía o señor Mosquera, na actual situación e no que vai vir este inverno, porque a situación climatolóxica parece que vai ser adversa durante todos os períodos de chuvias. Nada máis, presidente. Procedemos á votación da moción do punto número 11. Votos a favor. Abstención. En contra. Queda aprobada por unha maioría de 18 votos. Punto número 12. Moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego polo recoñecemento expreso por parte das entidades locais do dereito á exención do IBI ás comunidades de montes e pola exclusión destas dos padróns municipais de contribuintes obrigados ao seu pago. Ten a palabra a deputada nacionalista María Manuela Rodríguez Pumar. Bon día. Ben, a moción, como se decía, é para recoñecer expresamente por parte das entidades locais do dereito que as comunidades de montes teñen a exención do imposto de bens inmobles
e, por tanto, para que se exclúa dos padróns municipais de contribuintes obrigados ao seu pago. A Organización Galega de Comunidades de Montes ten reiterado e denunciado que, malia estar as comunidades de montes exentas por lei do pago do IBI, hai concellos que lle seguen a xirar os recibos do imposto. Na provincia de Pontevedra son varios os concellos que pasan o cobro IBI ás comunidades, obrigándoas logo a reclamar o recoñecemento da exención e a devolución dos importes cobrados indebidamente. En non poucas ocasións, as administracións locais derivan a responsabilidade a outras, como nos casos en que a xestión da recadación do imposto está delegada no órgano de xestión tributaria e recadación de recursos locais oral desta Deputación. Así, os concellos remiten oral e estes os concellos para a desesperación das xuntas rectoras das comunidades de montes que demandan que todas as administracións locais unifiquen a actuación asustando a dereito. Ese dereito ven recollido no Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, concretamente no título segundo, Recursos dos Municipios, subsección segunda, Imposto sobre Bens Inmobles, artículo 62, Exencións, que no seu punto primeiro, apartado B, di estarán exentos do IBI, entre outras, os bens comunais e os montes veciñais en man común. No mesmo sentido, o artigo 2 da Lei Estatal 55/980 de 11 de novembro de montes veciñais en man común dispón que estes non estarán suxeitos a contribución algunha de base territorial. Normalmente, a razón de que os concellos pretendan cobrar o IBI ás comunidades de montes estriba en que interpretan que a exención do imposto ten a ver con chan comunal, pero non con contribucións comerciais ou industriais que se erixan nel, nomeadamente respecto daquelas que son arrendadas a terceiros e que as entidades locais consideran desvinculadas dos usos propios do monte ou característicos del, como forestal, por exemplo. Sen teren en conta que os ingresos que xeran esas actividades que se desenvolven nesas construcións reverten en sufragar gastos asociados ao propio monte e que, en definitiva, redundan no seu obxecto e beneficio social. Esta consideración incorrecta por parte dos concellos ten provocado que, diante do cobro indebido e da negativa retrocesión do cargo por parte da entidade local, algunhas comunidades se viran forzadas a presentar recurso contencioso administrativo para que se lle recoñecera o beneficio fiscal da exención. Froito deses litixios, hai xurisprudencia que establece, abro comillas, a exención é de carácter susceptivo e non mixto e abarca todo o chan e construcións situadas dentro do perímetro clasificado como monte veciñal en man común, e digo, ademais en negrilla, con independencia da súa orixe, as súas posibilidades productivas, o seu aproveitamento actual e a súa vocación agraria. Esta foi a interpretación que adoptou o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza atendendo ao artigo 1 da Lei Galega 13/1989 de 10 de outubro de montes veciñais en man común e que veu resolver con carácter definitivo as dúbidas sobre a interpretación e a aplicación do artigo citado anteriormente da Lei de Facendas Locais. Con ese fundamento, as comunidades de montes e as organizacións en que estas se integran demandan das administracións locais que procedan a excluílas de xeito total, xeral e definitivo dos seus padróns de contribuintes suxeitos ao pago deste tributo, fundamentalmente tamén para evitar as molestias e os pleitos posteriores para exixir o recoñecemento dun dereito que é a exención e tamén da devolución dos importes. En base a todo isto, este Grupo Provincial solicita deste Pleno a adopción de un acordo que dice textualmente, instar o conxunto das entidades locais da provincia e ou os organismos de xestión de cobros dos tributos municipais a recoñecer expresamente o dereito á exención do IBI ás comunidades de montes e, en consecuencia, a excluílas de xeito definitivo do padrón municipal de contribuintes obrigados ao pago dese imposto. Grazas. Moitas grazas. Ten a palabra Ana Laura Iglesias polo Grupo Socialista. Goberno de Aznar, 3 ministros condenados e un imputado. Goberno de Rajoy, 4 ministros imputados e un sendo xulgado agora mesmo. Goberno de Almería, 47 imputados do Partido Popular, empezando polo presidente do PP de Almería e presidente da Deputación, xunto con outros altos cargos do Partido Popular. Vexo que isto non lle fai gracia agora á bancada do Partido Popular.
Sabe cal é a diferencia entre vostedes e nós? Que a nós nos avergonza enormemente os casos de corrupción. Vostedes sacan peito dos vosos. E ben, entrando agora mesmo na materia desta moción, dende o Grupo Provincial Socialista, queremos comezar recoñecendo o importante papel que desempeñan as comunidades de monte veciñais en mancomún do conxunto da nosa provincia. En Galicia hai aproximadamente 3.000 montes veciñais en mancomún, que non é o mesmo que monte comunal, unha figura propia do noroeste peninsular que establece un réxime de propiedade do monte de natureza privada, pero colectiva, que é propio das comunidades hermánicas e que pervive na nosa sociedade e no noso ordenamento xurídico. Falamos de entidades que contribúen á conservación do territorio, á prevención dos incendios forestais, á protección ambiental e á dinamización económica do medio rural. Son unha realidade singular de Galicia e forman parte do noso patrimonio colectivo, polo que merecen o respeto e apoio das administracións públicas. Por iso, entendemos perfectamente a preocupación que expresa esta moción e compartimos a vontade de evitar situacións que poidan xerar conflictos, reclamacións ou procedementos innecesarios para as comunidades de montes. Tamén queremos deixar claro, desde o principio, que non cuestionamos a existencia da exención do IBI para os montes veciñais en mancomún. Trátase dun beneficio fiscal expresamente recollido na legislación vixente e que naturalmente debe ser respetado polas administracións competentes. Ata aquí creo que existe un amplo consenso ao respecto. En canto a que aquí nos trae a moción que solicita é a exención dos bens inmobles no IBI dos montes veciñais en mancomún e temos que ter como punto de partida o que dispón a Lei Reguladora das Facendas Locais no seu artículo 62 e que establece como unha das exencións no citado imposto os bens comunais e os montes veciñais en mancomún. Trátase dunha norma que foi aprobada por un goberno con maioría absoluta do Partido Popular no 2004 e no que a falta de sensibilidade neste punto con esta realidade provocou un vacío normativo e un espazo de inseguridade xurídica para os montes veciñais en mancomún. Agora ben, esta moción non se limita a recordar a existencia desa exención, senón que propón un recoñecemento xeral e definitivo que abrangue a totalidade das situacións posibles. E é precisamente neste punto onde o noso grupo considera que resulta conveniente actuar con certa prudencia. É máis, se temos en conta que non existe entre os técnicos e expertos na materia consenso no tema. De feito, a Mancomunidade de Montes de Pontevedra tivo que ir ao xulgado do contencioso administrativo contra o Concello de Pontevedra, xa que o Tribunal Económico Administrativo non lle reconecía tal dereito. Porque seguramente todos e todas estaremos de acordo en que unha instalación destinada á actividade propia da comunidade de montes ou unha construcción vinculada á xestión do monte e aos seus fins sociais e comunitarios debe beneficiarse do réxime de protección que a normativa recoñece aos montes veciñais en mancomún, pero a cuestión resulta menos evidente noutros supostos. Preguntémonos, por exemplo, se debe recibir exactamente o mesmo trato tributario unha nave industrial arrendada a terceiros para unha actividade empresarial allea á propia comunidade ou unha instalación de telecomunicacións ou infraestructuras enerxéticas polas que as comunidades perciben ingresos relevantes. Non formulamos estas preguntas para cuestionar os dereitos das comunidades de montes, ni moito menos. Formulámolas porque entendemos que son exemplos que amosan que existen situacións complexas e que explican por que ao longo dos últimos anos se produciron interpretacións diferentes sobre o alcance exacto da exención. Hai outro elemento tamén que nos parece importante ter presente neste debate. O IBI é un imposto municipal, son os concellos os que recaudan e son os concellos os que finanzan con eses recursos boa parte dos servizos públicos que reciben os veciños e veciñas. Polo tanto, cando debatemos sobre o alcance dunha exención tributaria, tamén debemos valorar o seu impacto sobre a capacidade financeira das entidades locais. E non se trata de confrontar as comunidades de montes cos concellos, ao contrario, trátase de buscar un equilibrio razoable entre dúas realidades que son igualmente importantes. Por unha banda, o recoñecemento e a protección dunha figura singular como son os montes veciñais e mancomún e, por outra, a necesaria e suficiencia financiera dos concellos para prestar servizos públicos de calidade. Dende o noso punto de vista, ambas as dúas consideracións merecen ser tidas en conta. Por iso, compartimos boa parte da preocupación que motiva esta iniciativa e entendemos perfectamente a reivindicación que se formula, pero tamén creemos que determinadas situacións concretas seguen requirindo unha análise xurídica rigurosa. O seu turno de intervención. Ten a palabra por parte do Grupo Popular, don Jorge Cubela. É un tema moi maído, interesante.
Sabémolo ben, pois, os gobernos municipais, sobre todo do ámbito rural, onde prácticamente a totalidade da propiedade do monte está en mans dos veciños, na provincia de Pontevedra de forma distinta de Lugo, segundo a comunidade sexa históricamente de propiedade xermánica ou románica, e, polo tanto, pois, a exención do pago do IBI ás comunidades de montes por parte dos seus bens en montes veciñais e man común está recollido na normativa, na Lei de Facendas Locais e na normativa de legislación de montes, pero ben é certo que hai que excepcionar pois os terreos de propiedade dunha comunidade de montes que non sexan veciñais e man común. Por exemplo, pois unha parcela permutada que non está dentro da pertenza desta situación, ou as propias naves que no seu momento foron edificadas en solo rústicos sin licencia municipal, que están en solo da Comunidade de Montes, pero non dentro do monte veciñal en man común. Por lo tanto, un debate moi interesante. No que respecta a Diputación e ao contido da moción do BNG, que, bueno, pois, teñen un compañeiro nas súas filas que é o voceiro do seu grupo, que é membro do Goberno de Pontevedra, pois que en algúns casos aplicou o cobro de bens de natureza das comunidades de montes que foron reclamadas mediante contencioso administrativo ao propio Concello de Pontevedra. Por lo tanto, deberían de porse de acordo nas súas filas en que o que fan onde gobernan. Con respecto ao propio Oral, o Oral envía o recibo do IBI, como todos sabemos, aos propietarios dos bens catastrais. Neste caso, pois, as comunidades de montes, como non hai constancia de que esas parcelas formen parte dos montes veciñais, son tramitadas. Son poucos casos e hai que ter en conta que o feito de que a Comunidade de Montes sexa titular dunha parcela non significa, como dicía, que esa propiedade forme parte dun monte veciñal en mancomún, que son as que están solamente exentas, cuyas parcelas e non calquera que poida pertencer á propiedade dunha Comunidade de Montes. Que é o que está facendo Oral? E na praxis falamos, pois, asumir as reclamacións das comunidades de montes e, polo tanto, se cumpren dentro do que acabamos de expoñer, pois se bonifican e, polo tanto, non se volven a tramitar. Ben, é certo que o ideal sería unha posible solución que todas as comunidades de montes tiveran xeorreferenciada a súa superficie para así poder cotexar cales son as parcelas que están exentas. Pero vamos a ser realistas. Que comunidade de montes pode asumir ese gasto? Todas as comunidades de montes poden asumir ese gasto. Cantas comunidades de montes estarían dispostas a efectuar e asumir esa tramitación? Polo tanto, pois, aquí hai que dicir que da mellor maneira posible, coas obrigas fiscais, son as propias entidades cando reciben ou reciban un recibo polo pago do IBI, as que deben dirixirse ben ao seu concello ou ao Oral para ver se cumpre a exención. Polo tanto, cremos que hai que ir caso a caso cunha atención profesional áxil e dilixente como a que cubren os propios profesionais do Oral, que no 100% dos concellos pequenos e que están nesta situación, os que teñen núcleos rurais e rústicos pertencentes a suelo veciñal e man común en titularidade das comunidades de montes, aos que se está dando un cumprimento efectivo ao 100% dos cansos. Polo tanto, bueno, é unha moción que xa digo que resulta interesante, pero neste caso o que non vamos é apoiar, por exemplo, que nunha parcela que sexa propiedade ou titularidade da Comunidade de Montes ou que está cedida a terceiros, ao mellor non se lles repercuta o pago do IBI por unha nave ou ben pola propia parcela, sexa rústico ou núcleo rural, porque tamén pasa. Hai comunidades de montes, e penso en algunhas do meu concello, que teñen parcelas dentro do propio núcleo rural. O núcleo rural, según a Lei de Ordenación Urbanística de Galicia e da Lei do Solo, é a zona urbana nos concellos rurais, nas aldeas e nas parroquias. Polo tanto, pois, a casuística pode ser moi variable, moi grande. Saben que é unha moción que non ten debate ideolóxico, é puramente técnica e xurídica e, polo tanto, pois, nós imos a defender o contido na propia normativa e a exención e as bonificacións ás comunidades de montes, pero ben sempre dentro dos casos de montes veciñais en man común. Gracias, presidente. Moitas gracias. Ten a palabra por parte do Bloque Nacionalista María Manuela Rodríguez Pumar.
Ben, primeiro, decir que, bueno, nin na moción, nin na introducción da moción fixemos unha defensa do papel fundamental que desempeñan as comunidades de montes, nin nos facemos aquí eco dunha loa ao que representan, porque iso, creo que o BNG non ten dúbida, o ven defendendo de sempre, e, sobre todo, contra leis, non tanto, mellor, neste caso do que falamos, sino contra outras leis que se están promulgando ou que xa existen, que pretenden atacar a liña de flotación do que significa esa propiedade de montes veciñais en mancomún, que é unha cousa moi específica, moi específica tamén do noso país, e que pretenden esas leis, de algún xeito, ir quitándolle esa natureza, incluso, de algún xeito, intentando que acaben desaparecendo, con leis incluso que aplican unha fiscalidade que tamén compromete a propia traballo e ao desenvolvemento da propia comunidade de montes. Pero, en todo caso, o que nos atañe agora, por exemplo, teño na man unha sentencia de un contencioso entre unha comunidade de montes do Concello de Mos e o propio Oral, porque foi Oral quen se personou na causa de defender que efectivamente ese dereito a cobro o tiña o Concello, da igual que fora o Concello de Mos, quen se personou, quero dicir, foi o organismo, como organismo de xestión do cobro. Ben, esa sentencia lle dá a razón á Comunidade de Montes dicindo que o terreo, unha vez que se define, eu non sei aí a delimitación, non vou entrar en esas cuestións técnicas das que falaba o portavoz do Partido Popular, mas evidentemente as comunidades de montes teñan xeolocalizadas ou determinadas as súas propiedades ou non, sí que saben onde teñen as súas propiedades e, por tanto, poden acreditalas, non? E, ademais, digo, independentemente da natureza que teña ese terreo, da calificación que teñan a nivel urbanístico, se son deles e teñen esa propiedade, teñen o dereito recoñecido de ter a exención do IBI, e esa sentencia, por exemplo, en concreto, di que ven a aclarar, que é unha cousa das que se decía na moción, ven a aclarar efectivamente a que se refería o que estaba recollido na Lei de Facendas Locais a respecto da exención, e é que se están en terreo da Comunidade de Montes, é da Comunidade de Montes o terreo e, por tanto, non lle corresponde pagar ese IBI. E, en principio, iso é o que está recoñecido. Entendo que non van a votar a favor da moción, é lamentable, pero, en todo caso, creemos que sí que se debe recoñecer o dereito que teñen. Ten a palabra Ana Laura Iglesias González polo Partido Socialista. Grazas, presidente. Nada, interviré realmente brevemente, porque creo que o fondo do debate xa quedou suficientemente exposto. Por unha parte, deixar claro que dende o Grupo Socialista compartimos o respeto e o recoñecemento que merecen as comunidades de montes veciñeis e mancomún. Ninguén pode pôr en dúbida a súa contribución ao territorio, ao rural e á conservación dos nosos montes, pero tamén, en segundo lugar, decir que compartimos boa parte da preocupación que motiva tamén esta iniciativa e entendemos perfectamente as reivindicacións que nelas se formulan, pero tamén creemos que determinadas situacións concretas, como xa expuse na miña primeira intervención, seguen requerindo dunha análise xurídica rigurosa e que non todas elas admiten unha resposta automática ou uniforme, e é precisamente esa cautela, non unha discrepancia de fondo co papel das comunidades de montes a que nos leva a adoptar unha posición de abstención que vai a ser a posición de voto do Grupo Socialista. Gracias. Procedemos á votación deste punto número 12. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda rexeitada por a maioría de 14 votos. Punto número 13, moción do Grupo Provincial Socialista, PSDG-PSOE, para exixir da Deputación e da Xunta de Galicia que aporten unha dotación orzamentaria para promover rutas aéreas no aeroporto de Vigo. Ten a palabra o deputado socialista Gorka Gómez. Grazas, presidente. Bos días a todos e todas.
Hoxe imos a falar de viaxes, non de viaxes a Andorra ou de paseos en lancha cun narco. Imos a falar da importancia capital do aeroporto de Peinador para a nosa provincia. Ponse nerviosos, fan citas, eu tamén fago algunha, e farei unha posteriormente. Os aeroportos son unhas infraestructuras, como ben saben, clave para un territorio, posto que permiten a mobilidade persoal, pero, sobre todo, son un instrumento fundamental para a actividade económica ao permitir non só o transporte de mercancías, senón de persoas que viaxan por negocios. O aeroporto de Vigo é o aeroporto con maior tráfico de viaxeiros de Galicia grazas ao impulso da economía, do turismo e da poboación asentada nunha área metropolitana que supera o medio millón de habitantes en unha zona de influencia de case 800.000 habitantes. As empresas da nosa contorna atraen, como ben dixen na exposición de motivos, a miles de viaxeiros que se desplazan ás industrias do naval, da automoción, do peixe ou outros sectores. Pero, ademais, recentemente o sector servizos e hoteleiro empeza a gañar peso na economía da cidade de Vigo grazas ao seu impulso como destino turístico. Algo que vai en beneficio da economía de toda a provincia e da toda a comunidade. Todos estes datos poñen de manifesto a importancia dun medio de transporte que nos conecte nun tempo razonable con destinos como Málaga, Madrid, Barcelona, Bilbao, Palma, Sevilla ou cidades europeas como Frankfurt, París, Londres, Milán, Boloña. Peinador constitúe unha infraestructura estratéxica para Vigo e para o conxunto da provincia, tanto polo seu papel na mobilidade de residentes, empresas e visitantes, como pola súa capacidade para favorecer o desenvolvemento turístico, industrial e económico do territorio. A existencia de conexións aéreas competitivas resulta esencial para mellorar a accesibilidade exterior da provincia e para situar a Vigo en condicións de igualdade con outros enclaves que xa reciben apoio institucional para garantir rutas aéreas. Neste sentido, resulta imprescindible que as administracións supramunicipais asuman un compromiso compartido e equilibrado con Peinador, destinando recursos a partes iguais para reforzar a oferta de voos. Especialmente en rutas, como decía anteriormente, de interés estratégico nacional e internacional, atendendo unha demanda histórica do Concello de Vigo, dun trato igualitario en materia de conectividade aérea. Nos últimos anos, diferentes territorios desenvolveron políticas activas de promoción de rutas aéreas mediante acordos de colaboración con aerolíneas, logrando así ampliar a súa oferta de destinos e frecuencias. Neste contexto, consideramos necesario articular un modelo de cooperación institucional entre a Deputación de Pontevedra, a Xunta de Galicia e o Concello de Vigo, que permita dotar de recursos suficientes a un plan de promoción de rutas aéreas dende o aeroporto de Vigo. Mentres outras terminais galegas contaron con respaldo público para traer e consolidar rutas, Peinador sigue reclamando unha aposta que nunca acaba de chegar. O alcalde de Vigo formulou de maneira reiterada que a fórmula adecuada pasa por unha financiación compartida, cun terzo do custo asumido polo Concello, un terzo pola Deputación e un terzo pola Xunta de Galicia, para a promoción, precisamente, de rutas aéreas no aeroporto de Peinador. Esa proposta non é unha ocorrencia nin unha demanda illada, senón unha resposta lóxica ante unha situación que prexudica a miles de veciños e ao tecido empresarial e ao conxunto da área metropolitana. Non se pode seguir mirando cara a outro lado nin relegando o aeroporto de Peinador mentre se destinan recursos a outros aeroportos. O aeroporto de Peinador non pode seguir sendo o gran esquecido das administracións gobernadas polo Partido Popular. Ano tras ano, Vigo asiste ao mismo espectáculo. Discursos, excusas, anuncios baleiros, mesmo espectáculo. Unha negativa sistemática a poñer cartos onde verdadeiramente fai falta para garantir voos, conectividade e oportunidades para a cidade e a súa área de influencia. A realidade é incontestable. Mentres outras terminais galegas reciben o apoio institucional para captar e soster rutas, Peinador continúa esperando unha resposta que nunca chega. A falta de implicación da Xunta de Galicia e da Deputación de Pontevedra non só perxudica o aeroporto, senón que castiga a miles de vigueses e a todos os cidadáns da nosa provincia. O que non se pode seguir aceptando é que a Xunta e a Deputación se escondan detrás de fórmulas ambiguas mentras negan a Vigo o mesmo apoio que si aplica noutros territorios. Vigo e a nosa provincia non poden seguir esperando. Peinador non precisa de máis declaracións, precisa de cartos, compromiso e valentía política. A provincia de Pontevedra é a de máis densidade de poboación e a área metropolitana de Vigo a que máis aporta o PIB da nosa comunidade. O alcalde de Vigo presentou unha fórmula clara, sensata e perfectamente asumible. O Concello, Diputación e Xunta, que aporten un terzo cada un
para promocionar rutas aéreas dende Peinador. Esa é a proposta, esa é a solución, e o que pedimos hoxe aquí é que a Diputación deixe de escorrer o bulto e a Xunta deixe de poñer Rematou trabas este onde primeiro debería turno de poñer intervención. recursos. Moitas Gracias. Ten a palabra María Manuela Rodríguez Pumar, do Bloque Nacionalista. Bo día de novo. Ben, a respecto desta moción, dicir que o BNG ven denunciado reiteradamente o fracaso do modelo de subvencións a aerolíneas, como, por exemplo, Ryanair, porque os reiterados incumprimentos con Peinador evidencian a imperiosa necesidade dun cambio de estrategia. Evidénciase que as subvencións só benefician as compañías privadas sen garantir unha oferta estável e deixan a Vigo, concretamente, cunha conectividade aérea insuficiente. E que, como afirmaba o portavoz municipal no Concello de Vigo, cando os cartos acaban ou lles parecen insuficientes, as aerolíneas voan, sí, pero para marcharen de Peinador. Pola contra, desde a posición de responsabilidade e rigorosidade que nos vimos defendendo, BNG propón un plan de dinamización para o aeroporto de Vigo que implique a todas as administracións, sí, e que consolide a terminal de Vigo como un gran vertebrador da súa área, do sur do noso país e da Eurorrexión Galiza Norte de Portugal. Nesa liña, desde o BNG defendemos demandar da Xunta de Galiza que materialice o seu compromiso público de establecer un marco de cooperación cos concellos e outras administracións para a captación de servicios aeroportuarios, dotando da financiación necesaria, así como para dar os pasos efectivos para avanzar na articulación dun sistema aeroportuario galego integral, tecendo sinerxias das tres terminais galegas, evitando o solapamento e a competencia entre elas e reforzando singularmente o papel do aeroporto de Peinador como terminal de referencia da área metropolitana de Vigo, do conxunto da sur de Galiza, e co obxectivo de ampliar as rutas e consolidar as que xa operan desde ela. Instamos tamén reiteradamente a Xunta de Galiza e ao Goberno español a que colaboren para a posta en marcha dun plan de dinamización dese aeroporto de Peinador que incorpore medidas concretas e tamén compromisos orzamentarios para o seu financiamento, que atenda cuestións como a mellora dos accesos á terminal viguesa, a súa conexión intermodal, a aperturas 24 horas, o aproveitamento das súas potencialidades no transporte de mercadorías e a recuperación da torre de control presencial. E, así mesmo, instamos a Xunta de Galiza a financiar a posta en marcha dun servicio de autobús exprés ao aeroporto de Peinador como que xa existe noutras terminais galegas. Todo o anterior tendo claro que o competidor de Peinador nin é Lavacolla, ou Rosalía de Castro, nin é Alvedro, senón o Sá Carneiro de Porto, que, por certo, ten máis liñas directas de bus desde Vigo que o propio aeroporto de Peinador, algo que o Goberno do Concello de Vigo debería facerse mirar. O BNG insiste en que o futuro de Peinador non pode depender de decisións caprichosas das aerolíneas nin da competencia entre cidades convertidas en rivais guiadas únicamente por unha visión local e localista, senón dun compromiso firme das administracións para reforzar unha infraestructura chave para a maior cidade da Galicia e da súa contorna dentro dunha estrategia global de país en materia aeroportuaria. E falamos dunha posición de país. O BNG aposta pola asunción das competencias en materia de aeroportos e nesa liña reclamamos do Estado a súa transferencia a Galiza. Porque se queremos decidir, se queremos ter algo que dicir como país sobre a planificación presente e futura nos aeroportos de Vigo, A Coruña ou Compostela, o primeiro que precisamos son as competencias. En ese sentido, o BNG levou esta proposta a de poder avanzar na cesión das competencias en aeroportos tanto ao Parlamento Galego como ao Congreso do Estado. Mais topou en Madrid co veto do Goberno Central a que se debatera sequera a proposición de lei, cando sí están a negociar, por exemplo, con Euskadi, e na Galiza, cos votos en contra de PP e PSOE no pleno do debate no pleno do Hórreo. Ben, esa é a proposta do BNG. Efectivamente, nós non concordamos con que un concello, neste caso de Vigo, deba financiar a promoción de aerolíneas para... Nos parece que é estéril e que, ademais, se ten demostrado que é un fracaso. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Ten a palabra
vicepresidenta Luisa Sánchez. Buenos días, presidente. Bueno, pues hoy estamos ante una nueva variante del espectáculo que dio el Grupo Socialista en el Pleno Provincial del pasado mes de marzo. Hacía unos 3 meses, más o menos, unos votaron que sí, otros votaron que no, y ahora el PSOE provincial viene a este Pleno a ofrecer una nueva versión, y es defender lo contrario a lo propuesto en Madrid. Sí, porque el Ministerio de Transportes, el del afamado señor Óscar Puente, que, por cierto, tiene a esta provincia abandonada, defiende lo contrario que ustedes traen hoy aquí. AENA es una empresa pública dependiente del Ministerio de Óscar Puente, al que la señora Iglesias defendía a capa y espada hace escasos meses, y es la que está precisamente, AENA, liderando la estrategia que pasa por atraer rutas a mercado y por promocionar en origen. Sí, señor Gómez, no son ni la Xunta de Galicia ni la Diputación de Pontevedra las instituciones que han lanzado esta propuesta a raíz de la caída del tráfico de pasajeros en Galicia. Quien ha sido AENA, que tiene las competencias comerciales y aeroportuarias. Así que usted viene hoy aquí a criticar las decisiones del mismo ministro que defendía a ultranza hace unos pocos meses la señora Iglesias. Ese ministro que aísla a nuestra provincia por tierra, por mar y por aire. Ese ministro que por una vez toma una decisión correcta, basándose en datos técnicos y no en datos políticos. Y va usted y se posiciona en contra. Mire, la solución de Peinador no pasa por dopar aerolíneas, pasa por bonificar tasas y pasa por promocionar el territorio en origen durante el primer año. Y gracias a esas bonificaciones a las que podrá acceder cada nueva ruta durante el primer año, las aerolíneas tendrán la posibilidad de comprobar por sí mismas el atractivo y el potencial de nuestra tierra, de la provincia de Pontevedra, y así podrán continuar operando en años posteriores sin ayudas de ningún tipo y resultándoles rentable. Vamos, lo que viene siendo operar a mercado. Y creemos que ese es el camino para potenciar el aeropuerto de Peinador. Es una pena comprobar que el PSOE provincial no cree en Vigo, no cree en Pontevedra, no cree en Rías Baixas, no cree en el interior de nuestro territorio. Esto es el PSOE provincial, un partido con una visión pobre, triste y pequeña de nuestra provincia. Porque, ¿cuál es la propuesta del Partido Socialista? ¿Pagar? Pagar y pagar con impuestos una política aeroportuaria fracasada que ha llevado a Peinador a los niveles más bajos de conexión de su historia. Pero es que además yo no les oigo una sola palabra sobre planificación, no presentan ninguna medida adicional diseñada o coordinada para potenciar Peinador, no han elaborado ni el más mínimo estudio de mercado o análisis del sector y no han realizado ningún trabajo de la mano de los profesionales. Y con este panorama, ¿cree que pueden venir aquí a exigir algún tipo de reclamación? Bueno, pues esta moción persigue, como es habitual en el PSOE, destruir el consenso, pero no lo van a conseguir, porque están ustedes solos. Son ustedes los únicos que van en sentido contrario, mientras los demás, incluido el sector económico, avanzamos con paso decidido, siguiendo el trabajo técnico y riguroso que se presentó en las reuniones que se realizaron para reactivar los aeropuertos gallegos. Lo que no soluciona el problema es que ahora el Concello de Vigo vaya a habilitar una partida presupuestaria de 600.000, 700.000 o incluso 1 millón de euros para ganar una ruta a Londres. Todo ese dinero para tener un único vuelo a Londres. Bueno, pues bravo, ahora Peinador, en lugar de tener 4 destinos anuales, tendrá 5. Bueno, otro exitazo del PSOE. ¿Con qué poco se conforman? Y mientras tanto, Santiago conectado con Nueva York con un vuelo a mercado. Sí, a mercado. Esa Nueva York de la que tanto se habla en Vigo, pero que solo se ve en las fotos. En las fotos que le mandan desde el otro lado del charco con los mupis de la Navidad de Vigo. Eso, según ustedes, sí que se puede hacer. Se puede promocionar la Navidad de Vigo en Nueva York, aunque para visitarla los neoyorquinos tengan que volar a Santiago de Compostela. Caballero promociona Vigo en Nueva York, pero las aerolíneas se van a Santiago. Otro éxito más del Partido Socialista. Y ponen además también mupis en Japón. ¿Cómo era eso que decía el señor Caballero? Que cuando no hay conexiones, que si piensa venir la gente en autostop o a nado. Bueno, pues al menos expliquen ustedes una cosa. ¿Por qué, según ustedes, Santiago de Compostela puede tener una ruta directa a Nueva York a mercado y Vigo no puede tener una sola ruta internacional sin pagar?
¿Cómo le pueden explicar ustedes eso a la gente? Muchísimas gracias. Grazas. Ten a palabra do Grupo Socialista, Gorka Gómez. Bueno, bons días de novo. A verdad que, como hoxe empezou o señor Cubela facendo citas, vou facer algunha cita tamén. A primeira son as declaracións de Feijóo no ano 2014 nas que defendía, Feijóo defiende ahora la subvención de vuelos si garantizan mucha conectividad e ocupación. Tamén vou a facer outra alusión a un titular de prensa recente. A portavoz do Bloque Nacionalista Galego falaba que estaba en contra de subvencionar compañías aéreas. Santiago lanza un novo contrato opaco de 2,5 millóns de euros para subvencionar aerolíneas. Parece ser que o único sitio onde non se poden subvencionar aerolíneas é en Vigo. Pero é que decía a señora Sánchez que o PSOE non cree en Vigo, que o PSOE non cree en Pontevedra. O que está claro é que os vigueses non creen en vostede, señora Sánchez, porque é a candidata peor valorada da historia do Partido Popular na cidade de Vigo. Unha enquisa recente o acaba de manifestar. Resulta curioso que esas propostas que traen ao Pleno veñan a falar de promoción en destino. Claro que sí, nós temos un potencial que é a Navidad. Por certo, decía que había que promocionar como promocionou, entendo, Alfonso Rueda cando viaxou a China, a cidade de Vigo é o fenómeno turístico máis importante da nosa comunidade. Debe ser ese tipo de promoción o que quere facer a Xunta de Galicia e o Partido Popular de Vigo. O Partido Popular tense que posicionar. Ou ben apoia esta moción ou vai a seguir bloqueando o desenvolvemento de Peinador. Van a asumir dunha vez por todas que Vigo tamén existe e que merece o mesmo trato que o resto de Galicia? Van a deixar de castigar a esta cidade por pura inercia política? Esta moción é unha proba de coherencia. Quen vote a favor estará dicindo que cree en Vigo, que cree no seu aeroporto e que quere unha Galicia equilibrada. Quen vote en contra estará dicindo exactamente o contrario, que prefire desigualdade, pasividade e o esquecemento. Por eso pedimos que a Diputación e a Xunta actúen xa, que deixen de darlle as costas a Vigo. E, ademais, non vale intentar enganar a ninguén con relatos contradictorios. O propio Alfonso Rueda recoñeceu públicamente que a Xunta financiou voos desde o aeroporto de Santiago. E, como decía, e como hoxe é un día de citas, dende logo, pagarlle cartos a unha compañía, acabamos de ver o exemplo de Ryanair, moitos cartos, insisto, dos impostos dos galegos, para que de repente teñan un mellor postor e nos deixen tirados. Eso sirve de pouco. Firmado Alfonso Rueda Valenzuela. É curioso que recoñeza que financiou voos no aeroporto de Santiago e negue sistemáticamente a financiación de rutas aéreas dentro do aeroporto de Peinador. Ese é o Partido Popular de Galicia, ese é o Partido Popular da provincia de Pontevedra e ese é o Partido Popular de Vigo que sistemáticamente está en contra da cidade e que os vigueses, insisto, valoran como a peor candidata da historia da nosa cidade. Fágollo mirar porque as eleccións son dentro dun ano. Ten a palabra por parte do Grupo do Partido Popular a vicepresidenta Luisa Sánchez. Señor Gómez, parece que le preocupa más mi posición que el propio aeropuerto de Vigo, que es a lo que ha venido usted a defender hoy, ¿no? Hágaselo mirar también usted. Mire, hay veces que ustedes mienten descaradamente sobre la Diputación de Pontevedra y sobre la Xunta de Galicia. Dicen, por ejemplo, que la Diputación y la Xunta no quieren el Mundial o que no les gusta la Navidad en Vigo. Ahí mienten y mucho. Pero en este caso he de reconocer que no mienten, porque cuando dicen que la Diputación no quiere inyectar dinero de forma directa a aerolíneas, están en lo cierto. No queremos. Es que no queremos pagar a empresas que prestan sus servicios de forma efímera y que después desaparecen. Yo ya se lo reiteré en muchas ocasiones en el Pleno Municipal de Vigo, a donde reiteradamente llevan esta moción, y se lo digo ahora en el Pleno Provincial. Abel Caballero no tiene por qué dar órdenes a la Diputación ni a la Xunta para que paguen y financien absolutamente nada. Si el PSOE quiere decir en qué se gasta el dinero la Diputación, pues ustedes lo que tienen que hacer es sumar en las urnas y sumen los votos necesarios para ello. Y eso se llama democracia. Y
Yo lo que creo es que ustedes pretenden pagar a aerolíneas, dar una nueva patada hacia adelante y así no resuelven el problema. Ya ocurrió en el año 2023 que ahora el señor Caballero sacará antes de las elecciones un concurso, se hará la foto y dirá que todo está solucionado, pero no lo estará. Él sí tendrá la solución para sus intereses personales y partidistas, pero el aeropuerto de Vigo no. Peinador ganará una única ruta a cambio de seguir dilapidando el dinero de los vigueses, que ya han pagado en la última década más de 10 millones de euros. ¿Y para qué? Para que no se consolide ni una sola conexión aérea, para que todas las operativas sean efímeras. Y tiene razón en otra cosa, es el Concello de Vigo el único que subvenciona aviones en Peinador. Igual que el Concello de Santiago es el único que subvenciona vuelos en Navacolla. Igual que el Concello de Coruña es el único que subvenciona vuelos en Alvedro. En estos dos últimos casos, por cierto, gastando menos dinero que el Concello de Vigo y obteniendo más rutas, porque lo único que consiguió el señor Caballero con su desesperación preelectoral y su habitual verborrea radiando las conversaciones con las aerolíneas fue inflar el precio de la factura final que le pasó Ryanair, que finalmente se fue. Que los concellos son los únicos que subvencionan vuelos en Galicia, lo dice la Xunta, por mucho que ustedes quieran retorcer y tergiversar algunas declaraciones, porque precisamente el presidente Rueda se estaba refiriendo al señor Caballero en esas declaraciones. Es más, lo dijo la propia Ryanair en su día en un comunicado oficial y lo dijo hasta su compañero de partido, el señor Bugallo, exalcalde de Santiago. Así que también se lleva aquí la contraria al mismo PSOE. Gracias. Pecha turno de intervención, Gorka Gómez. Grazas, presidente. A verdade é que estamos temblando. En Vigo estamos temblando coa candidato do Partido Popular. A verdade é que sí. Repito, dende logo, pagarlle cartos a unha compañía, acabamos de ver o exemplo de Ryanair, moitos cartos, insisto, dos impostos dos galegos, debe ser que os cidadáns de Coruña subvencionan tamén os bos que se pagan desde o Concello de Vigo. O que non poden facer é mentir descaradamente. A xente sabe de sobra quenes son, señora Sánchez, sabe quen é o señor Alfonso Rueda, saben quen era o que facía esos viaxes en lancha cun narco e saben perfectamente quen é Alfonso Rueda. Entón, a ninguén lle sorprende na cidade de Vigo a posición do Partido Popular. O Partido Popular está en contra da cidade de Vigo, está en contra desta provincia porque, insisto, as administracións que deben apoiar o aeroporto de Peinador, porque é un aeroporto que non só é de incumbencia para a cidade de Vigo, son as institucións como a Diputación de Pontevedra e a Xunta de Galicia. Pero claro, traemos a este pleno esta reivindicación que non é caprichosa, ademais, non é nin partidista e non é nova. É unha reivindicación xusta e que creemos que temos que apoiar dende este pleno e reclamar, como digo, que todas as administracións competentes fagan un esforzo orzamentario e intenten potenciar o aeroporto de Peinador. Por iso, digo que é unha declaración de intencións esta moción, é unha exigencia política e, ademais, é unha chamada a responsabilidade. É tamén unha interpelación directa á Xunta e á Diputación, por suposto. Van a apoiar dunha vez por todas a Peinador ou van a seguir bloqueando o seu futuro? Hoxe, como digo, teñen a oportunidade de demostrar con feitos se creen en Vigo, se creen na provincia. O teñen fácil, apoiar esta moción e ir xuntos e da man, tercio Concello de Vigo, tercio Diputación de Pontevedra e tercio de Xunta de Galicia para intentar impulsar o aeroporto fundamental para o sur de Galicia e concretamente para esta provincia e para o Concello de Vigo. Así que, como digo, hoxe cae unha nova careta, o acaba de recoñecer, non van a apoiar o aeroporto de Vigo, pois continúen nesa liña que así lles vai en Vigo e así lles irá na provincia de Pontevedra. Nada máis, moitas gracias. Procedemos á votación do punto número 13. Votos a favor. Abstencións. Votos en contra. Queda rexeitada por unha maioría de 18 votos do Partido Popular e Bloque Nacionalista Galego. Punto número 14. Moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Deputación que inste a Xunta de Galicia a defensa e fortalecemento da atención primaria en Galicia. Ten a palabra deputado socialista Carlos Gómez Prado. Moitas gracias, bos días a todos e a todas. Traemos hoxe unha moción a este pleno que fala dun dos piares fundamentais do noso estado de benestar, a sanidade pública e moi especialmente o que ven sendo a atención primaria. Estamos falando do primeiro nivel asistencial do médico ou da médica de familia, do enfermeiro ou da enfermeira,
do pediatra ou da pediatra, dos profesionais que coñecen as persoas polo seu nome e que resolven moitos dos problemas de saúde sen necesidade de acudir a un hospital. Por iso, cando falla atención primaria, acaba fallando o sistema. E a realidade é que hoxe a cidadanía galega percibe que algo non funciona como debería. As dificultades para conseguir cita nun prazo razoable, as prazas sen cubrir, a sobrecarga dos profesionais ou a saturación das urxencias hospitalarias son situacións coñecidas por todos e por todas. E non o decimos nós, que tamén, senón que o din os profesionais sanitarios, o din os pacientes e o din as movilizacións que durante os últimos anos se levan producido en toda Galicia. É certo que existen problemas comuns con outras comunidades autónomas, especialmente derivados da falla de profesionais sanitarios, pero precisamente por iso compre tamén actuar con máis decisión e non resignarse nin utilizar ese argumento como excusa permanente. Porque se hai escaseza de profesionais, Galicia debería, ademais, ser unha comunidade atractiva para traballar, debería ofrecer estabilidade laboral e tamén oportunidades de desenvolvemento profesional. E debería apostar de forma decidida pola atención primaria. A moción que hoxe presentamos aquí vai precisamente nesa dirección. Propoñemos reforzar a capacidade de xestión da atención primaria mediante unha xerencia propia. Propoñemos incorporar máis perfils profesionais para responder a novos retos sanitarios. E propoñemos mellorar a estabilidade laboral dos profesionais dos Sergas. Propoñemos dignificar as condicións dos médicos e médicas residentes para que Galicia non siga perdendo talento formado aquí. Propoñemos fortalecer a coordinación coa saúde mental, unha das grandes necesidades sanitarias do noso tempo. E propoñemos mellorar a capacidade docente formativa dos centros de saúde. Son medidas sensatas, razoables e orientadas a mellorar a asistencia que reciben os e as nosas veciñas. Sabemos cales serán algúns dos argumentos que empregarán para opoñerse nun momento dado a esta iniciativa, que dirase que Galicia bate récords de orzamento sanitario, cousa que é certa, pero a cuestión non é o que se gasta, senón canto e donde, e ademais tamén como. Se a cidadanía continúa atopando dificultades para acceder á atención primaria, se os profesionais denuncian sobrecarga e precariedade e se as urxencias seguen saturadas, é evidente que existen problemas que deben ser correxidos. Tamén se dirá que faltan médicos e tamén é verdade, pero precisamente por iso debemos preguntarnos o porqué de que moitos profesionais escollen outras comunidades autónomas cando rematan a súa formación e por que determinadas prazas continúan sen cubrirse. A resposta non pode ser simplemente que faltan médicos. Hai que analizar tamén as condicións que ofrecemos para atraer e, sobre todo, reter talento. Probablemente tamén se argumentará que a Xunta está adoptando medidas e as positivas serán sempre benvidas, pero continúan existindo os problemas e, polo tanto, seguen se resolverse todas as necesidades. Os avances non impiden sinar aquelo que aínda queda por facer. Esa precisamente a responsabilidade das institucións. E esta moción traslada unha preocupación real da cidadanía e formula propostas concretas para mellorar un servicio público esencial, porque cando falamos de atención primaria non falamos de estadísticas nin de debates ideolóxicos, ou sí. Falamos da persoa maior que espera para unha consulta, da familia que non consegue cita para un fillo ou unha filla, dos profesionais que cada vez sosteñen e que cada día sosteñen o sistema con esforzo, e falamos do futuro da sanidade pública de Galicia. Pedimos a todos os grupos o apoio a esta moción, porque investir na atención primaria non é un xesto, senón a mellor garantía para preservar e mellorar unha sanidade pública de calidade para todos e todas. Por parte do Bloque Nacionalista ten a palabra don César Mosquera. Gracias, señor presidente. Bueno, creo que
este debate creo que corresponde máis ao Parlamento, pero unha vez que chegou aquí, pois vamos a falar. Vamos a ver, estaba nunha situación fastidiada coa sanidade. Ahora mesmo acabo de abrir, a ver cando podía pedir cita para unha consulta. Pechado. Non é que sea dentro de 15 días, primaria. Pechado. Pechado. Directamente. Simplemente non hai. O sea que ou colaste por urxencias ou como sexa, se que ten que atender, ou simplemente non cho dan. E vai así varios días. Ben, esa é unha situación real, polo tanto, creo que todo, en fin, non se pode negar estes buratos que hai na sanidade e todos os problemas que está habendo. A pesar dos recursos que se adican e todo eso. Ben, e aquí lévanos a un problema de fondo absolutamente sustancial e decisivo. Un fenómeno que, por outro lado, estaba perfectamente avisado. O sea, había experiencias amplas, reiteradas en outros países do que sucedía si é que se adoptaban esas medidas de maneira tan drástica. Explico cal foi a medida. A medida foi estrangular a entrada, o acceso ás facultades de medicina e o MIR. Iso fixo o Reino Unido, por exemplo, nos anos 70 e rebentou o sistema hasta que tuvo que importar médicos de todos lados porque non tiña. Non estamos falando de que fora como antes ou que se aplique, pero simplemente con que houberon 5-8% máis de entrada nas facultades e no MIR, este problema non existía. Ora, quen lle pon o cascabel ao gato? Quen pelea o colexio de médicos? Quen pelea cos intereses corporativos? Esa é a consecuencia que están pagando as administracións, sea a Xunta, o Estado ou quen sexa. Iso é así. Hai unha cuestión de remontarnos a historia, colexio de médicos, por exemplo, no Reino Unido, en Estados Unidos, que dixeron que non iba a haber un médico en paro, baixou o cadáver. Se faltaban médicos era problema da sociedade, non é problema deles, pero que non iba a haber un médico en paro. Efectivamente, non o hai. Non o teñen, máis ben teñen déficit. E aquí sucede o mismo, porque por moito que digamos que vamos a o cálculo dá non, aquí, por exemplo, hai dous médicos, bueno, un sigue exercendo, por exemplo, que non exercen, hai xente que se marcha, o sea, aí, con facer un desaxuste, pois, a base dos anos, rematan na situación na que estamos. Que non vamos a poñer ahora a discutir entre comunidades autónomas a ver que non lle roubo uns médicos ou médicas a outros? De verdade, esa vai ser a solución. Unha tolería. E todo é coller e dicir, non, é que as facultades non poden preparar. Como non poden preparar? Se poden preparar 500, non poden preparar 520. Ou 525. Ou o MIR non pode preparalos. De sobra, de sobrísima. Non, hai unha decisión de outro tipo, non? E sempre, cando se fala disto, ui, non, que xa sobran, sempre sobran, pero non hai. Despois a realidade que non hai. Vale. E claro, isto ven todo rebotado e demais. Bueno, mentres tanto, pois obviamente, a queixa, que entendo como a queixa, desde logo non vamos a entrar nas medidas concretas, ou faltaría aquí especialistas todos en como xestionar a sanidade, ou faltaría se é que hai que tomar esa medida ou outra, simplemente tomando a moción como unha queixa de que hai que empuxar e demais, pois de que hai que, en fin, facer unha crítica do que está pasando e que hai que poñer medidas, sendo conscientes que a medida de fondo que acabo de dicir, e agradezo moito a oportunidade porque xa tiña gana de comentalo en algún foro público, xa tiña gana de comentalo, e ninguén se atreve a poñer o cascabel ao gato. Ninguén. Non vai a ser. A ver se resulta que calquera medida que se adopte, de repente, esas semifolgas, folgas, ou que sexa, non absolutamente... Bueno, non vou entrar as razóns, e, polo tanto, todo o mundo temblando que a sanidade se vai, o sea, un poder de presión elevadísimo que nos leva a esta situación. Dito isto, nós vamos a votar a favor. Ten a palabra deputado voceiro Jorge Cubela. Miren, prácticamente o resumiu en algunha parte da súa intervención o señor Mosquera. Independentemente do partido no que se atope o goberno de cada comunidade autónoma, a atención primaria atravesa unha situación difícil en toda España
por un problema clarísimo de déficit en persoal especialista en medicina familiar e comunitaria polos motivos que se levan arrastrando nos últimos anos. Coñecíase que este déficit ia chegar. Por iso, no ano 18, nun Consello Interterritorial, as comunidades e o Goberno de España, nese momento do Partido Popular, aprobaron por unanimidade, todas, unha serie de medidas prioritarias para corrixir as carencias que se estaban orixinando. Que pasou despois? Todo isto quedou en papel mollado. 8 anos despois, o Goberno que accedeu logo dunha moción de censura, nada se fixo por darlle unha solución a este grave problema. Pasaron pola carteira de Sanidade, dende o ano 18 ao ano 25, nada máis e nada menos que 6 ministros. E ningún foi quen de sentarse coas comunidades autónomas para tallar esta situación que afecta a todos. A demostración de que iso é así é que estas demandas de reformas que son competencia do Goberno de España non as fai só a Xunta de Galicia. Foron plasmadas e plantexadas nun manifesto redactado conxuntamente co Goberno vasco e ao que logo de sumarse outras 5 comunidades autónomas xunto a Galicia e País Vasco, que representan o 67% da poboación española, só quedan, salvo Castela e a Mancha, as comunidades autónomas gobernadas polo Partido Socialista. Cal foi a resposta do Goberno de España? A pasividade. O Partido Popular continuou insistindo para que este Goberno exercese as súas competencias e tomase cartas no asunto. Por iso, no debate do Estado da Nación do ano 22, xa se presentaron a proposta de resolución nas que se plasmaron estas medidas, que foi aprobada co apoio dunha decena de partidos, incluídos o PNV, Junts per Catalunya, mentres que Esquerra Republicana abstívose. BNG e Partido Socialista votaron en contra. Está claro que canto peor vai a situación sanitaria en Galicia, maior beneficio político sacan. No Parlamento de Galicia o PP presentou unha iniciativa na que se recolleu apoio a este manifesto, así como instaba o Goberno do Estado a cumprir co mandato parlamentario que se lle encomendou na aprobación da proposta de resolución do debate do Estado da Nación. O BNG e o PSDG volveron a votar en contra dos intereses desta proposta. E que se fixo en Galicia? Prazas por concurso de méritos. A Xunta fixo o que non fixo ningunha comunidade autónoma, e isto é obxectivo. Habilitar a posibilidade de convocar prazas consideradas de difícil cobertura, por quedar nos reiterados procesos vacantes, porque non son solicitadas por ningún facultativo, ofertándoas en propiedade mediante concurso, sen oposición. Trátase dunha medida pioneira en todo o Estado, que grazas a ela, impulsada pola Xunta, cubriuse máis de 350 prazas en toda Galicia. Incremento das prazas de formación sanitaria especializada, as MIR. Lévase ofertando dende a convocatoria do ano 22 207 prazas formativas de especialista en medicina familiar e comunitaria. Representa un incremento de máis do 135% na capacidade formativa galega desta especialidade en comparación co que facía o bipartito do BNG e o PSOE. 88, eles 207 o actual Goberno da Xunta. Concretamente, foron contratados 96 profesionais de medicina de familia dos 114 que remataron a súa formación en Galicia, o que supón cubrir e dar unha oportunidade ao 84% dos mesmos. O orzamento da Xunta para a Sanidade aumentou un 45,8% en relación co que se aprobou no último ano do bipartito. Mentres aquel dispoñía 3.655 millóns, no 2025 reserváronse 5.331 millóns de euros que supoñen ser a cifra de 1.676 millóns de euros máis só para a sanidade. E non se trata só de investimento en construción de hospitais, que tamén, senón que unha moi boa parte de investimento en persoal. Mellora das condicións laborais, incremento do prezo das intersubstitucións. Igualáronse as retribucións das prolongacións de xornada en primaria coas de hospitalaria, porque solamente se querían facer en hospitalaria. Habilitación dun sistema de reparto dos pacientes no caso de vacante dun médico habitual. Actualización do prezo das gardas, incluindo os MIR. Implantación dun complemento de turnicidade na atención primaria para que quendas de tarde e deslizantes foran cubertas. Habilitación dun sistema de reparto dos pacientes no caso de vacante dun médico habitual. Reducción progresiva de 112 horas anuais na xornada laboral. E todas estas medidas tomáronse co acordo dos representantes sindicais e dos profesionais sanitarios, sacando a meirande parte destas medidas de xeito unánime. Gracias, presidente. Moitas gracias. Ten a palabra por parte do Grupo Socialista Carlos Gómez Prado.
Moitas gracias, presidente. A sanidade pública galega non chegou a esta situación actual por casualidade. Non é unha consecuencia inevitable da pandemia, non é un problema provocado exclusivamente pola falla de personal e non é certo que todos os territorios estén de igual maneira. A situación da atención primaria en Galicia é o resultado de anos de decisión política do Partido Popular. Porque detrás de cada recorte hai unha decisión política. Porque detrás de cada praza que non se cubre hai unha decisión política. Porque detrás de cada profesional que marcha a outra comunidade autónoma hai unha decisión política. Detrás de cada veciño e veciña que espera semanas para conseguir unha cita tamén hai unha decisión política. O Partido Popular en Galicia leva gobernando dende hai máis de 15 anos, señor Cubela, e xa non pode botarlle a culpa ao bipartito. Non pode seguir falando de herdanza recibida, non pode seguir prometendo solucións para problemas que vostedes mesmos crearon, e a realidade é que Galicia ten hoxe menos capacidade de resposta na atención primaria da que debería ter. E iso é unha consecuencia dunha política sanitaria que durante demasiado tempo considerou a atención primaria como irmán pobre da sanidade. Investiuse máis nos titulares, señor Cubela, que nos profesionais. Máis en propaganda que na planificación. Máis en anunciar medidas que en resolver problemas. E, mentres tanto, os centros de saúde foron perdendo músculo, os profesionais foron acumulando sobrecarga e a cidadanía foi perdendo confianza. E o máis grave é que os avisos, como se comentaba antes, estaban aí. Avisaron os sindicatos, avisaron os colexios profesionais, tamén as sociedades científicas, os propios médicos e médicas e enfermeiros e enfermeiras, tamén a cidadanía saindo á rúa, como antes eu tamén comentaba. E a resposta da Xunta de Galicia foi, durante anos, negar unha realidade, minimizar os problemas e atacar a quen os denunciaba. Hoxe vemos as consecuencias, temos dificultades para cubrir prazas, temos profesionais que prefiren marchar, temos residentes que cobran menos, temos centros de saúde tensionados e urxencias hospitalarias asumindo unha presión que non lle corresponde. Ante iso, o Partido Popular repite, como sempre, o mesmo discurso, que non gastou tanto en sanidade. Pois ben, a pregunta, señor Cubela, é sinxela, se todo vai tan ben, por que siguen habendo tantas protestas? Por que os profesionais siguen denunciando as mesmas carencias? O seu turno de palabra, ten a palabra. Algúnha intervención máis? Pois non habendo voceiro do Grupo Popular, Jorge Cubela. Sí, simplemente. Os 27 deputados e deputadas, xunto coa secretaria e a interventora que estamos aquí, temos claro que o competente para dotar de máis prazas MIR ás comunidades autónomas é do Estado, non? Témolo claro? Sí ou non? Non. Non é capciosa a pregunta. Témolo claro ou non? Non. Aínda que as facultades, neste caso a Facultade de Santiago de Compostela, de Medicina, me refero, poidan dar capacidade de formación, o competente para ampliar as prazas MIR nas comunidades autónomas ten exclusivamente o Estado. Témolos claro? Non o temos claro? Deberíamos de telo claro cando un partido político con xente que, oye, decide presentar mocións, ven aquí a propoñer propostas. Polo tanto, se non o teñen claro, empecen a estudialo. E punto número 2, está superado a separación da xestión da atención primaria e hospitalaria nas áreas sanitarias. Está totalmente integrada. Antes había unha persoa que mandaba na xestión da atención primaria e na hospitalaria. E agora está perfectamente integrado, que posibilitou dotar de moitos máis recursos a cubrición das baixas. En definitiva, é moitísimo mellor o actual sistema co que tiñen vostedes no bipartito. E, polo tanto, o reforzo que se está facendo a nivel de profesionais e de facultativos, cos datos que lle saquei, é clarísimo.
hai 10.000 profesionais máis en Galicia no ano 2026 que os que habían no ano 2009 cando vostedes abandonaron o goberno da Xunta de Galicia. Polo tanto, quen se dirixe a reclamar por parte de todas as comunidades autónomas esta situación son todos os gobernos autonómicos. Por certo, o que teñen que ter claro xa é que despois de 6 ministros en un período de 8 anos, a ver en que momento lle dan estabilidade ao Ministerio. Ben é certo que había moito que tapar, porque claro, cando en plena época de pandemia ao que se dedicaban varios dos compoñentes do Partido Socialista no goberno, asesores postos a dedo, foi a trincar mentres as persoas morrían nos hospitais e nas residencias de anciáns, pois evidentemente temos claras cales son as diferencias e ao que se dedicaron en plena pandemia. Polo tanto, estou seguro que o cese do señor Ábalos, que está condenado por 24 anos solamente polo caso das mascarillas. Vamos a ver todo o demais que ven agora. E o que se vai a comezar a saber dos distintos ministerios vai a resolver esta dúbida, que é ao que se dedicou o Partido Socialista e o goberno de Pedro Sánchez nestos 8 anos. Gracias, presidente. Ben, remata o turno de intervención Carlos Gómez Prado, deputado socialista. Case unha trintena de mir de familia non se incorpora a súa plaza en Galicia e a deixa vacante. A comunidade galega é a terceira en que quedou máis postos sen cubrir. Pero mire, señor Cubela, xa yo teño dito o alcalde Bayona que está detrás de vostede, que, por certo, en Santiago lle chaman Doutor Morte, non sei se o sabían, pero senón sí que xa yo comunico eu, que foi un dos culpables de implantar este modelo sanitario en Galicia. E o votaron precisamente no ano 20, non sei por qué, non será polos bons resultados da nosa sanidade. Pero despois que entramos nunha dinámica que ademais a mí me enfada e moitas veces me provoca que diga cousas que non me gusta decir, pero sobre todo o que me vou a ir é o dicionario galego, porque, señor Cubela, vostede, como moitos outros do Partido Popular, é un auténtico trapalleiro. E voulle decir que significa, se lo voy a decir en castellano para que nos entiendan todos, ¿qué significa la palabra trapalleiro? Un trapalleiro es una persona que actúa de maneira chapucera, desordenada, pouco rigurosa e pouco seria. É o que ven facendo vostede todos os meses cando ven a este pleno a facer bla, bla, bla e máis bla. E mire, basta xa, temos todos unha responsabilidade de cara aos cidadáns. Antes o decía o señor Mosquera, con estas actitudes, o que estamos garantindo que esta democracia vaya a vertedeiro do lixo. Hai certas maneiras de estar, porque eu podo decir, e usted máis, le puedo hablar de la kitchen, le puedo hablar del otro, solucionamos algo, verdad que non? Vostedes fíjense a quen teñen en Madrid, que as actitudes que obriga que ten de representar a todos os españois e españois a falar dos mortos. Eu creo que hai maneiras de estar en... Procedemos á votación do punto número 14. Votos a favor. Abstencións. Votos en contra. Queda rexeitada por 14 votos. Non habendo asuntos de fora do orde do día, pasamos á parte da información e control, donde o punto número 16 é dar conta do informe de intervención sobre o período medio de pago a provedores correspondente ao mes de maio de 2026. O punto número 27, dar conta das resolucións presidenciais. Punto número 18, no apartado de comunicacións, retirada da dedicatoria de dona Leire Díez Castro do libro de visitantes ilustres da Diputación Provincial de Pontevedra. Punto 19, rogos e preguntas. Ten a palabra Ana Laura Iglesias, do Grupo Socialista. Si queremos comezar cun rogo, rogamos a
Máis preguntas, máis rogos? Ten de nova palabra a voceira socialista Ana Laura Iglesias. Grazas. Formulamos agora unha pregunta que é a seguinte: por que este goberno provincial, e nomeadamente o presidente, segue sen reunirse con ASDEGAL, a Asociación de Bombeiros de Galicia, para abordar as graves carencias de persoal, prevención de riscos laborais e medios materiais que afectan aos GES da provincia? Máis preguntas? Sí, é unha última pregunta. Cando ten previsto este goberno provincial convocar a unha reunión con ASDEGAL para dar resposta a estas demandas? Non habendo máis preguntas, damos por finalizada esta sesión. Moi bo día, moi boa tarde a todos e a todas. Grazas.